Bueno, boas tardes a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria que se celebra no día de hoxe. Disculpar ao concelleiro Luís Arantes, bueno, falleceulle unha tía no día de hoxe, por tanto non pode asistir, por tanto, bueno, pues nada, disculpalo que non este aquí entre nós. Bueno, pois vamos a empezar esta orde do día. Vamos a empezar polo punto número 1, que é a ordenanza sobre o uso do galego, e comenta este punto a concelleira Marley. Moi boas tardes a todos. Bueno, vamos a ver, vamos a empezar facendo un pouquiño o que é unha previa do que a legislación na Comunidade Autónoma de Galicia estableceu en canto ao uso do galego como lingua cooficial da nosa Comunidade Autónoma. Esta legislación arranca co artigo número 5 do Estatuto de Autonomía de Galicia e despois, bueno, de varias leis que se foron aprobando ao longo dos anos sobre o uso e o fomento do galego, culmina co Plan Xeral de Normalización Lingüística da Lingua Galega que foi aprobado no Parlamento de Galicia por unanimidade no ano 2004. En concreto, este Plan Xeral establece como obxectivos específicos para as administracións locais, entre elas os concellos, consolidar o papel normalizador das corporacións locais e das deputacións, incluir a promoción do galego no concepto de servizo que o Concello e a comarca lle ofrecen ao cidadán. Así, as corporacións locais poden e deben desenvolver accións encamiñadas a implicar o conxunto da sociedade no proceso de normalización lingüística, sendo, ademais, as administracións máis próximas á cidadanía e, por elo, as máis apropiadas para desenvolver en accións encamiñadas á implicación cidadá, á dinamización, á recuperación social e ao incremento do uso e prestixio do idioma propio e oficial de Galicia nos distintos ámbitos e sectores sociais. Por todas estas razóns, o Pleno do Concello de Ribadumia trae para a súa aprobación a seguinte ordenanza para o impulso social da lingua galega, a cal establece accións que o Concello debe emprender, así como os criterios lingüísticos para seguir nas diferentes accións, ámbitos de actuación e situacións comunicativas. Bueno, esta ordenanza afecta a todos os eidos nos que se desenvolve a actividade municipal. Entre eles, por exemplo, bueno, pois recóllese que o Concello de Ribadumia e todos os organismos que del dependan van a empregar o galego en todas as súas accións e actuacións administrativas. Incluso, recoller tamén que, seguindo os criterios desta ordenanza, todas aquelas empresas adxudicatarias, concesionarias ou contratadas polo Concello terán tamén que explícitamente facer constar nos documentos correspondentes o uso do galego. Atinxe tamén a outros ámbitos, como, por exemplo, a atención ao público, que tamén se facerá preferiblemente en galego. Toda a documentación e todas as actuacións administrativas serán tamén en galego, salvo que, e isto afecta tamén a todos os ámbitos de actuación, haxa algunha persoa que especificamente pois requira que os documentos que presenta ou a atención que se lle preste que sexa en castelán. Bueno, non olvidemos que tamén o castelán é un idioma da nosa comunidade, polo tanto, se hai un requerimento específico neste eido, pois hai que respetalo, que así o recolle a legislación. Máis campos que abarca todas as publicacións, accións informativas, formativas e actividades públicas que se desenrolen dentro do Concello terán tamén como idioma o galego. Os cargos públicos do Concello expresaránse en galego nos actos que teñan lugar no ámbito lingüístico galego e nos que interveñan en virtude do seu cargo. Tamén afecta a compra de bens e materiais en cargo de contratación e servicios que estean en galego. Sinalización e rotulación tamén se utilizará preferiblemente o galego na relación con outras administracións, así como con empresas privadas. Todo persoal que estea ao servicio da administración local, que estea traballando para o Concello, pois ten a obriga de ter o coñecemento e estar en condicións de usalo tanto oralmente como por escrito. Ademais, nos procedementos de selección de persoal incluirase unha proba de capacitación para o desenvolvemento en galego e nos procedementos de provisión de postos de traballo tamén se baremará o que é o coñecemento e a titulación que haxa con respecto á lingua galega. Afecta tamén a toponimia, nomes de rúas, emprazamentos
ou edificios do termo municipal do Concello de Ribadumia para os que se empregará tamén a lingua galega e o que hai un capítulo específico de impulso institucional do idioma galego que recolle especificamente que o Concello de Ribadumia fomentará a normalización do uso do galego nas actividades mercantís, publicitarias, asociativas, culturais, deportivas e calquera outro dentro do seu ámbito municipal. Decir que, bueno, con respecto a este impulso institucional, este equipo de goberno, bueno, pois, aparte, hai que recoñecelo, no que é a vida diaria e o funcionamento do Concello de Ribadumia, eu penso que podemos decir, e así o sabedes os veciños, que, bueno, que o uso do galego está pois normalizado, é dicir, é o idioma que se suele empregar habitualmente e con respecto a isto, pois decir tamén que, bueno, que este equipo de goberno tamén tomou unha decisión que favorece, por exemplo, o fomento do que é a posta en valor da lingua galega, que foi a celebración dun acto institucional con motivo do Día das Letras Galegas e, así mesmo, tamén un acto de recoñecemento a todos aqueles ribadumienses, particulares ou asociacións que traballan en prol do uso e da difusión do galego. Bueno, tamén recolle esta ordenanza que o Concello non só ten a obriga de empregar a lingua galega, senón tamén a obriga de coidar a calidade lingüística, a linguaxe democrática e inclusiva en todos aqueles ámbitos nos que, tanto oral como escrito, nos que atinxa a súa actividade. Recolle tamén que o Concello de Ribadumia procurará contar, na medida das súas posibilidades, cun servizo de normalización lingüística estable e dotado con medios materiais humanos suficientes co obxecto de impulsar a normalización e procurar o incremento do uso e prestixio da lingua galega. Decir tamén que, en concreto, este tamén é un dos motivos polos que se trae a pleno a aprobación desta ordenanza, xa que para acceder a subvencións que concede Política Lingüística, a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, é condición sine qua non ter aprobada esta ordenanza. E, nada, decir tamén que, por último, que se contempla a creación dunha comisión técnico-política que se reunirá alo menos unha vez ao ano para evaluar todo o que é o cumplimento desta ordenanza, así como, se é o caso, pois facer algunha actualización, modificación ou ampliación da mesma. E con respecto ao que fixen así un resumen por encima do que contempla esta ordenanza, non sei se tendes algunha dúbida ou queredes expoñer algo. Unha anotación por parte do Partido Popular. Sí, bueno, pois, como ben dixo Mar na súa exposición, pois esta non deixa de ser unha ordenanza que ven a recoller o que os concellos, que son as administracións máis cercanas, deben facer xa por lei, que máis que defender e recuperar e levar a cabo aquelas accións encamiñadas precisamente para recuperar a nosa lingua, que é propia, a nosa lingua oficial, como é o galego. Neste caso, pois, desde o Partido Popular vamos a votar a favor, porque todo o que sea, neste caso, recuperar a nosa lingua, pois vamos a apoiar o que sí tamén. Eu pediría que isto se cumpla, o que aquí se aproba hoxe, pois que se leve a cabo, porque, bueno, pois hoxe estamos aquí aprobando unha ordenanza precisamente para impulsar, dinamizar e recuperar a nosa lingua. Fai uns días pois víamos como unha empresa que traballa para o Concello, co visto bueno do Concello, pois publicaba unhas notas informativas en castellano. Entonces eso deberíase evitar. Ademais ten un escudo do Concello, me imagino que o Concello pois o permiteu. Entonces que esta ordenanza a apliquemos e que non aquí estemos aprobando unha cousa e ao final pois desde o Concello fagamos xusto a contraria. Bueno, eu discrepo totalmente do que vostede está dicindo. Si consideramos que temos que defender o galego, estamos para defender o galego, por suposto, pero pode ser que ao mellor pois algunha empresa pois que utilizar, non sei efectivamente a que documento te refires, pero en todo caso esta moción ou esta ordenanza é precisamente para mellorar, digamos, o que se estaba facendo hasta agora. De todas as maneiras, eu creo que en líneas xerales temos que facer un esforzo máis, porque a lingua galega pois é un patrimonio que temos que manter e que temos que seguir recuperando e que temos que, bueno, pois apostar por isto. Iso non cabe ninguna duda. Ahora que fagas esa puntualización dicindo que o Concello que ten que facer cumplir, evidentemente ten que facer cumplir, pode ser en algún punto
que ao mellor, pois ese exemplo que estás poñendo, que non sea cal te refires, por suposto, pero que, por suposto, que por parte de todos hai un esforzo e todos falamos galego, polo tanto, todos defendemos o galego, posiblemente moito máis do que, bueno, pois a veces se pode estar pensando desde outros puntos de vista, digamos, non? Pero, bueno, eu creo que tampouco hai que dar moita máis... facer moitas máis mencións a este punto. Eu creo que a maioría dos ribadumienses falamos galego, a maioría dos ribadumienses defendemos o galego, e creo que este equipo de goberno, como ben dixe a concelleira Mar Rei, pois puxo en valor, e de feito levamos dúas edicións, e poñer en valor, digamos, aquelas persoas que apostaron por defender o galego neste concello. Por lo tanto, eu creo que aí, bueno, pois fixemos un traballo importante. O primeiro ano foi un recoñecemento a Don Dositeo por toda a labor que fixo en prol do galego desde anos nos que era moi complicado falar galego, e o ano pasado pois tamén se fixo un recoñecemento este ano se fixo un recoñecemento tamén pois a unha agrupación, a unha asociación deste concello, pois tamén por poñer en valor, digamos, pois o noso galego. Esa iniciativa de que se poida ano tras ano levar a cabo, pois foi gracias a este equipo de goberno. De todas as maneiras, é de agradecer que todos estemos de acordo e que votemos a favor desta moción, porque, bueno, pois eso, de alguma maneira, pois vamos todos nunha mesma liña. Votos a favor? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a modificación a ordenanza de Vado. Comenta o punto a concelleira Pilar Martínez. Espera, que vou abrir. Vale. Esta é unha modificación da ordenanza que aprobamos en novembro de 2016, que se trouxo a pleno nesa fecha, que era a ordenanza municipal de vaos para a entrada e saída de automóviles e reservas de estacionamento. Leva algo máis de un ano e medio prácticamente en vigor esa ordenanza, e unha das queixas que estábamos recollendo por parte dos veciños, sobre todo aquí no que é o núcleo urbano, é que aínda tendo o vado legal posto, pois atopábanse coa situación de que moitas veces non podían entrar ou sair porque había coches obstaculizando de alguna maneira esa entrada e esa saída. Entonces recollemos esas queixas de algúns veciños, como dicía, e o 15 de xuño reunímonos cos responsables da Garda Civil de Cambados, tendo en conta que nós aquí non temos policía local, e os que en principio teñen a competencia para poder denunciar, non sancionar esas infraccións, sería a Garda Civil, neste caso, que é a que nos compete a de Cambados. Entonces tivemos esa reunión, e o que se trae aquí son as recomendacións que nos fixeron eses responsables da Garda Civil. En concreto, no artigo 18, no que pon inspección, que o que está en rojo nese artigo, sería engadir que os labores de inspección relativos ao cumprimento da ordenanza non só os farían os servizos técnicos municipais, sino tamén, desde o caso, unha policía local que no futuro puidese haber, ou as forzas e corpos de seguridade do Estado no ámbito das súas competencias, cada unha as súas, que neste caso sería a Garda Civil de Cambados. E, ao mesmo tempo, recoñecer que se podería, o órgano competente, neste caso no noso Concello e a Alcaldía, que podería acordar a retirada do vehículo infractor e depositalo nas instalacións que houvese para eso, ben fose a través de convenio con outras administracións, ben fose con medios propios ou incluso a través de entidades privadas. Eso sería no artigo 18. E logo tamén nos recomendaron incluir expresamente o que sería a infracción, que non é máis que nese artigo 21 bis que poñemos aí, recoller o que establece o decreto 1428-2003 polo que se aproba o Regulamento Xeral de Circulación. Simplemente que aqueles vehículos que obstaculicen a utilización normal de entrada e saída dun inmoble nun vao sinalizado correctamente se considera unha infracción grave e, tal e como está no artigo 65.4d, e se denuncie como tal. O que sería a sanción, eles denunciarían e a sanción correspondería ao Concello. E non ten nada máis. É dicir, é simplemente reflexar na ordenanza esas recomendacións que nos fixo os responsables da Garda Civil de Cambados para
mellorar esas dificultades que teñen, sobre todo no casco urbano, en relación aos coches que aparcan pois de forma incorrecta. Gracias, Pilar. Alguna observación, unha anotación por parte do Grupo Popular? Sí. Agora, hoxe se trae aquí pois a modificación desta ordenanza de vado, que, como ben dicía Pilar, pois foi aprobada pois fai ano e medio, en novembro do ano 2016, no cal pois a nosa postura naquele momento cando se aprobou esa ordenanza, dixemos que estábamos a favor de que se regulara precisamente pois esa ordenanza fiscal de vados de entradas de vehículos a través das beirarrúas, pero que non estábamos de acordo, polo cal o noso voto foi en contra de que se lle cobrara unha taxa anual polo mantenimento dese vado, porque precisamente nos notábamos en falta que se lle estaba cobrando unha taxa polo mantenimento dese vado sin prestar ningún tipo de servicio, o cal pois agora ano e medio despois, pois, vennos a dar a razón o tempo que efectivamente pois hai que modificala para precisamente poder prestarlle ese servicio aos veciños, porque nós xo advertimos. Está claro que todo o que sea mellorar o servicio vamos a estar de acordo, pero o que non podemos é aplicar unha taxa sin prestar un servicio desde o propio Concello. E agora, bueno, pois con esta modificación pois se poden levar a cabo convenios para, no caso de que un vehículo este obstaculizando un vado, pois que o Concello poida prestar ese servicio. Entonces, bueno, pois a nosa postura, neste caso, dado que se recolle o que nós xa non manifestamos fai ano e medio, o que, bueno, pois desde o grupo de goberno non se nos tuvo en conta a nosa postura, nin o noso o que nos propuxemos, a nosa proposta, pois, bueno, vemos que ano e medio máis tarde o tempo nos dá razón. Agora, pois, si se recollen ese servicio que debería prestar ben o Concello a través de convenios, a través de outras autoridades, pois vamos a votar a favor. Unha observación, Pilar? A ver, está claro que non leche la ordenanza en 2016 e sigue sin lela en 2018, evidentemente. Esta ordenanza é unha ordenanza administrativa, é dicir, estas modificacións fixéronse, estaba a secretaria adiante, por recomendación da Garda Civil. Nin estaba mal a ordenanza, nin é nada, é dicir, poderase. É algo que se recoñece ao futuro como da policía local. Pode ser ou non pode ser. Dependerá de como vayan as cousas, se pode facer ou non. O sea que, para nada, te razón o que dicías, ahora faime gracia, por eso me ría. Supoño que a partir de agora non dirán que incrementamos as tasas, porque ahora van a estar de acordo con que poñamos tasas, evidentemente. Aquí non se trata de no. Poñer unha tasa, e nos o manifestamos, eu lín a ordenanza no seu día, e lín a ordenanza agora mesmo, e está claro que na propia ordenanza non había o Concello non prestaba ningún servicio a maiores, e aparte eu na propia intervención o manifestei. No momento en que un veciño teña un coche aparcado diante do seu vado, que servicio lle vai prestar o mismo que ahora, a Guardia Civil, o mismo que ahora, e aclarouse na comisión informativa. Hai uns convenios que podemos dar e se pode retirar. Salomé, o mismo, exactamente o mismo. Entonces, eu creo que o que lea a ordenanza anteriormente e agora, pois vai haber pois as diferencias que hai antes, as diferencias que hai agora. E pode corroborar a secretaria que estaba na reunión. Podían facelo exactamente igual que o poden facer a partir de agora, a Guardia Civil, poñe as multas exactamente igual, solo que, en caso de recurso, foi o que dixeron, Dolores, que era mellor que estivese así, pero o servicio é exactamente o mismo, por parte da Guardia Civil, ni máis ni menos. Solo que daquela, pois, falamos o que falamos, e agora... Sí, de feito, están multando, evidentemente. Multan en Valle Inclán, multan en Rosalía de Castro. Non se trata de sanción, se trata de que o veciño lle retires o vehículo para poder acceder a súa vivienda o servicio é absolutamente o mismo. Vamos a ver. Bueno, termina, perdón. No, que se añade o párrafo, ese está en rojo, que o podemos leer cada un que interprete como considere oportuno. Primeiro, nunca fixeches mención a isto que está posto aquí. Por lo tanto, eso é o primeiro erro. Pero no. Sí, no, un momento. Eu non te molestei, evidentemente, agora tócame mi falar. Primeiro, durante a túa etapa de goberno non melloraches para nada, en absoluto, o tema de vados no Concello de Ribadumia. Nos chegamos e modificamos o vado para tratar de mellorarlo. Esas anotacións que estás aportando nunca foron postas encima da mesa por parte do Grupo Popular.
por ti personalmente, non foron postas nunca encima da mesa. Non aprobástedes, pero porque entendíades que non era conveniente aprobalo naquele momento. Ahora dades vos conta de que isto é positivo, entonces ahora cambiade a versión e tratades de justificar o injustificable. Pero ese cosecha Salomé Peña. Entonces, o que si ten claro este equipo de goberno é que nos fixemos unha modificación, e se hai que volver a facer outra modificación se fai outra modificación. Xa xo advertimos moitas veces que este equipo de goberno está precisamente para facer os cambios que se consideren oportunos hasta chegar a conseguir a mellor normativa posible. E fixemos un primeiro cambio, un avance moi importante ao que vostede viña xestionando durante moitos anos, e agora, ano despois, volvemos a facer outro cambio para mellorar a ordenanza e deixala, bueno, pois dentro das nosas posibilidades, deixala o máis correcta posible. Isto ven, bueno, nos habíamos escoitado xa antes aos veciños, estuvemos en contacto cos veciños e se chegou a esta conclusión. Nos puxemos en contacto coa Garda Civil para ver como se podía solucionar este problema, ¿no? Porque unha cousa é dar licencia, outra cousa é poder sancionar, outra cousa é poder retirar vehículos, etc. E isto, despois dunha reunión que se mantivo aquí neste Concello, coa Garda Civil, pois evidentemente se chegou a idea de modificar, digamos, estes dous aspectos e con eso, bueno, pues se podría tratar de mellorar esta situación. Que ao mellor ainda non se consigue mellorar esta situación, pero é un avance importante para poder conseguir mellorar esta situación. Por lo tanto, vostede o que está dicindo e nos está indicando aquí, a verdade que non se corresponde coa realidade. Este Concello de Ribadumia ven tratando de solucionar un problema. Creemos que con estes dous párrafos seguimos avanzando na mellora dos vados no Concello de Ribadumia, pero isto non vai a garantizar posiblemente, ou vamos a pretender que sí, un total cumprimento, digamos, das normas. Evidentemente, hombre, todos entendemos que non se debe aparcar diante dun vado ou diante dunha porta, sobre todo cando ten licencia, pois, desgraciadamente, pois se sigue aparcando. Entón, o que queremos é solucionar, ¿no?, dentro das posibilidades, ¿no?, pois este pequeno problema que hai co tráfico, pois ao mellor aquí no centro de Barrantes, ¿no? Pero para nada, e ten que quedar claro que nunca puxeches encima da mesa estes dous párrafos que hoxe se acaban de, ou que se van a aprobar aquí neste pleno, para mellorar, digamos, pois a normativa de vados no Concello de Ribadumia. E con eso creo que queda todo máis ou menos claro. Sí, creo que xa falaches, eu debería pechar eu, non deberías de pechar ti. Sí, pero bueno, dado que vostede dixo algo, eu creo que te debería ter dereito a tamén poder contestar o que vostede dice. Sí, pero como mellor quer pechar vostede tamén. É dicir, o que hai que ser é responsable, co que se dice. E se o ano, se fai ano e medio non foches coherente, e agora tratas de remendar, digamos, o que no seu momento pois votaches en contra, pois eu creo que te confundes. Este equipo de goberno non pode estar de acordo contigo, sobre todo nesa exposición, porque, bueno, si naquele momento que se tratou de levar a cabo era mellorar unha normativa de vados que no Concello de Ribadumia durante anos se estaba xestionando mal, e o estaba xestionando vostede. E non fixo nada, é dicir, para cambiar esa situación. Este equipo de goberno chegamos, vimos que había un problema e había que cambiar esa situación ou esa normativa para poder regular, pois mellor, digamos, esta situación de vados. Aínda que vostede a mí non me deixaría falar, se estivera aquí no meu sitio, eu se lle vou a deixar falar porque non teño ningún tipo de problema. Gracias. Mira, eu creo que a miña intervención vostede non a escritou. En primer lugar, o PP había unha ordenanza de vados, o que pasa que nós non lle cobrábamos ningún tipo de tasa anual aos veciños, esa é a gran diferencia. Vados había, pero cada vez que un veciño está de acordo. No, pero vostede agora está de acordo ou non está de acordo. Se me deixa falar, ben, se non me deixa falar, pois non podo continuar. Quería terminar a intervención. Entonces, na miña intervención o que dixen foi iso, que o PP tiña unha ordenanza, nesa ordenanza se cobraba única e exclusivamente por instalar un vado, non polo seu mantenimento anual. Vostedes cobran polo mantenimento anual, e o que eu fixen ao principio da miña intervención, ademais pode usted recopilar a acta do pleno de novembro do ano 2016, no cal o Partido Popular votou en contra desa tasa que se lle aplicaba aos veciños por un mantenimento dun servicio que non se lle iba a prestar. Eu non dixen en ningún momento que estes dous párrafos os dixera Salomé Peña, nin os dixera o Partido Popular, senón que se lle estaba aplicando unha tasa anual aos veciños por un servicio que non se lle iba a mellorar. Eso foi a miña intervención. Entonces, dado que agora, pois,
a tráfico, igual que antes cando estaba gobernando o Partido Popular, tráfico cada vez que había un coche aparcado diante xa se chamaba, tráfico xa sancionaba, pero nós vemos e manifestámoslo xa no anterior pleno que eso debería levar parexado o feito de que se un veciño ten un coche aparcado, que servicio lle vai prestar o Concello? Pois agora, polo menos, na propia ordenanza recolle de que pode chegar a habilitar algún espacio ou firmar convenios con outras administracións para a retirada do vehículo. Entonces, nós manifestamos no seu día algo, non dixen os 2 párrafos, senón que non se lle daba un servicio. Agora vemos que desde o Concello, coas problemáticas que surgen e os problemas que lle están surgindo, sobre todo no casco urbano, que xa eran os que había anteriormente, pois dá un paso a máis para mellorar e prestarlle un servicio a maiores aos veciños. Entonces, nós agora votamos en contra no seu día porque se aplicaba unha taxa sin prestar un servicio e agora, polo menos, pois hai posibilidad de firmar convenios con algunha administración ou con algunha empresa para poder chegar a prestar ese servicio ao veciño por un servicio que está pagando anualmente. Esa é a gran diferencia. O Partido Popular tiña unha ordenanza pola cal non lle cobraba aos veciños ningún tipo de mantenimento. O Partido Popular non tiña ordenanza ninguna. O ordenanza que tiña non se cumplía. E o que estaba vostede facendo coa anterior ordenanza non valía absolutamente para nada. E se nos apuramos un pouco máis, vamos, o mellor era de dudosa actuación tal e como se estaba facendo, se quere que o explique. Este equipo de goberno que fixo foi mellorar esa ordenanza e seguimos mellorando esa ordenanza. E se hai que volver a modificar, a volvemos a modificar sin ningún tipo de problema, independientemente que non teñamos a axuda de Salomé Peña, de Luis Arantes. Exactamente igual. Somos un grupo do Partido Popular, somos 6 concejales. Eu non molestei cando vostede estaba Salomé Peña e Luis Arantes. Sí, é así. Pero, bueno, de todas as maneiras, si vades a votar a favor, pues bueno, pues tamén é de agradecer. Eso quere dicir que este equipo de goberno pues tamén, de alguma maneira, siga avanzando polo benestar dos veciños e das veciñas deste concello. Votos a favor? Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é o inicio de expediente para a designación de xuíz de paz e sustituto. Comenta este punto a secretaria Dolores. Del Tribunal Superior de Justicia de Galicia se demanda un requerimiento de que ha finalizado el periodo de designación después de paso sustituto y hay que iniciar el procedimiento para designar uno nuevo o volver a designar el mismo. Entonces ahora se abrirá el periodo de exposición público para presentar alegaciones, solicitudes durante 15 días y posteriormente será designado por el Pleno. En el caso de que no se hiciera este procedimiento, el nombramiento lo podría hacer directamente el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Por lo que se trata es iniciar el expediente para su designación. ¿Alguna anotación, observación por parte do Grupo Popular? No, sobre todo agradecer a labor que está facendo agora mesmo o xuez de paz sustituto, sabes? Que son cargos realmente nada agradables e é verdade, é de agradecer con carácter voluntario pois que accedan a este tipo de labor. E, bueno, pois a ver se agora para este novo proceso que se inicia, pois anota alguén tamén. Bueno, pois, sí, efectivamente hai que agradecer a estas persoas que sempre se ponen ao frente, digamos, destes cargos, que sin ter un beneficio económico, pois evidentemente, pois están axudando a facer quizáis máis concello e máis xuntanza entre vecinos e vecinos. Votos a favor? Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a desafección do camiño no lugar da Bouza. Comenta este punto o concelleiro Enrique Oubiña. Boas tardes. Pídese depois esas fotos que temos por aí. Ben, falamos despois. Este punto non ten moita cuestión. Dime. Ben, nada, trátase dunha solicitud que fixo don Edelmiro Serantes Barral en abril deste ano, solicitando que se desafectara unha parte dun camiño. Isto é no lugar da Bouza. Aí nesa foto podes ver o trociño de camiño que é. Simplemente o que pasou foi que este señor, co paso dos anos, foi comprando as fincas que rodeaban ese tramo de camiño
e ora solicita que se desafecte porque, bueno, non ten obxeto que ese camiño este aí para dar acceso a unha finca que xa toda é dele. O tramo de camiño ten 37,20 metros e leo vos a xustificación según o informe técnico que dá favorable facer esta desafección. Polos condicionantes urbanísticos e características da parcela estamos non ante unha parcela independente senón ante un resto de finca, polo que para a súa valoración non se poden tomar precios medios das últimas transaccións de fincas en solo rústico e por isto que parece xusto utilizar o último prezo unitario coñecido na zona que son 15 euros por metro cuadrado afectado dun coeficiente reductor de 50%. Ben, con estes datos pois son 37,20 metros cuadrados por 15 por 0,50 e sale un resultante de 279 euros que será o que terá que aboar o propietario para comprar ese trozo de terreno e non ten maior complicación. Gracias, Enrique. Alguna observación por parte do Partido Popular? Pois, bueno, según a documentación presentada e revisados os planos, pois efectivamente que este camiño no seu día deixou unha concentración parcelaria porque daba acceso a varias parcelas, das cales, pois neste caso o veciño del Miro foi adquirindo e a verdad pois é bastante sensato que ese tramo de camiño agora se desafecte porque non lle dá servicio a ningún outro veciño senón que a él mesmo. Entonces, bueno, pois estamos de acordo con que se inicie este expediente de desafectación deste tramo de camiño. Perfecto, bueno, pues nada, de agradecer que bueno, pues todos estemos de acordo, ¿no?, con esta desafección, porque cando pasan estas cosas o importante é solucionalas e aparte de deixalas de alguna maneira para un futuro pues, como ten que ser, deixalas ben e corregir, digamos, estes erros que puedan estar pues, a veces documentados e de alguna maneira pues, hai que tratar de nivelar esta situación. Votos a favor? Pasamos ao punto número 6 da orde do día, ao punto número 5 da orde do día, que é a declaración de caducidade do contrato de consultoría e asistencia para a redacción do PEXON. Pasa a comentar este punto a secretaria Dolores. De una solicitud que presenta Med Consultores, que fue adjudicataria de la redacción del contrato de consultoría y asistencia para la redacción del Plan General de Ordenación Municipal y que se formalizó el 26 de mayo de 2008. Se hizo una parte de esos trabajos, los trabajos previos, con motivo de la aprobación de la ley, estos trabajos quedaron paralizados. Entonces, ahora lo que solicitan es que, como el plazo de ejecución era de 20 meses, la propia consultora considera que ha quedado extinguido por el transcurso del tiempo el propio contrato, y con lo cual solicitan que se proceda a la devolución de la garantía. ¿Alguna anotación o observación por parte do Grupo Popular? No, está claro que o contrato quedou extinguido e, bueno, que se proceda a devolución do aval nos parece razonable. Perfecto. De todas as maneiras, bueno, para rematar, tampouco vamos a incidir moito máis neste punto, isto foi un proxecto, idea, que naceu do Grupo Popular no ano 2008, no que había unha subvención en torno a 80 e pico mil euros, por unha parte 70 e pico mil euros, e por outra parte creo que eran 6.000 euros, en torno a 85.000 euros, dos cales o Concello de Ribadumia pagoulle a esta empresa 21.629 euros, en principio, pois para nada. Non sei se o Partido Popular ten algunha explicación a eso, porque bueno, foron 21.600 euros que se tiraron sin ter ningún resultado positivo. Non sei se quere comentar algo con respecto a eso, pero sí é certo que se iniciou un traballo por parte do Grupo Popular no ano 2008, que se fixe un pago de 6.000 e pico de euros no ano 2013, que se lle pagou a asinatura do contrato a esta empresa 15.400 e pico de euros, e bueno, pues eso, en total se gastaron 21.600 euros, e sin ningún rendimiento, nin sin ningún tipo de lógica ou sin ningún tipo de, bueno, non sei exactamente que é o que se quixo facer eso, nós non o sabemos tampouco, non sei se o Grupo Popular quere facer algunha anotación con respecto a eso, ou se non, pois pasamos a votar o punto. Bueno, eu creo que por parte de algún membro do grupo de goberno si que ten que coñecer realmente cal era o obxectivo neste caso do grupo de goberno naquele entonces. Sabedes que isto era para adaptar o noso plan xeral á nova lei do solo,
que ademais era, pois, había que leválo a cabo. Nós temos un plan xeral aprobado do ano 2001, e se modificou a lei do solo no ano 2002, e despois foi modificada a posteriori, o cal, pois, naquel caso, a Xunta sacou orden de subvencións a que nos acollemos precisamente para adaptar o noso plan xeral á nova lei do solo. Entonces, bueno, pois fixo o pliego, se adjudicou pois a esta empresa por ser a máis ventaxosa, a Arnaiz, se empezaron a levar a cabo os traballos, que os traballos pois constan no propio concello que se fixo un avance donde se estudiou pormenorizadamente cada núcleo. Agora pois hai un estudio pormenorizado de cada núcleo, do grado de consolidación, dos servicios todos que se prestan, é un servicio que quedou feito para o propio concello, pero, bueno, pois cando presentamos na Xunta, naquel entonces, pois con este avance e coa nova lei do solo, pois parte dos terrenos edificables que había no plan xeral no seu día é que non lo recortaban. Non é que ampliáramos as zonas edificables para ampliar o crecemento de Ribadumia, sino que precisamente non lo recortaban, o cal pois nós non estábamos desde logo de acordo con que un pouco adaptar o plan xeral á nova lei nos quitara edificabilidade en moitas das parcelas do propio municipio e dos propios veciños. Nós o que queríamos precisamente era ampliar aqueles núcleos, ampliar as zonas de edificabilidade para que os veciños poderan seguir construindo e poderan seguir crecendo. Entonces, chegado a ese punto, foi cando o Partido Popular decideu paralizar os traballos, pagóuselle a Arnaiz o que correspondía por aquel traballo que fixo inicialmente, se certificou, se lle pagou a parte e por eso quedou pendiente un pouco de levar a cabo ese proxecto, porque naquel momento pois non lle favorecía para nada nin o Concello, nin para os intereses do Concello, e sobre todo non o Concello, senón dos propios veciños de Ribadumia, no cal pois as pretensións eran precisamente ampliar as zonas edificables do noso concello, e que moitos veciños onde agora teñen unha parcela que non podían construir unha casa, pois poderan construíla. Pero, bueno, ao final non se logrou ningún objetivo deses do que vostede pretendía, e o Concello de Ribadumia pagou, ou se gastaron 21.000 euros sin obter ningún resultado positivo para beneficio dos veciños e das veciñas deste Concello. De todas as maneiras, hai que recordar que do 2001 hasta o 2010 vostede pudo facer a modificación se interesaba para o Concello de Ribadumia, non fixo absolutamente nada, e no ano 2010, cando cambiou a lei, se pagaron 21.000 euros sin facer ningún traballo positivo para este Concello de Ribadumia. Eu creo que isto é importante que o sepan os veciños tamén de Ribadumia, porque a veces cando falamos de subvencións, pois, bueno, pois eso nos toca a todos os veciños, non? Cada un coa súa parte que lle corresponde, pero isto é unha realidade. Entón, eu creo que ten que quedar claro neste pliego que se gastaron 21.600 euros para pagarlle a unha empresa para non ter ningún resultado positivo aquí neste Concello de Ribadumia en materia de plan xeral. Por lo tanto, eu creo que con esta anotación pois rematamos este punto. Pasamos, votos a favor. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é axudas a entidades e clubs. Vai a comentar este punto a concelleira Pilar Martínez. Como estes anos anteriores, traemos a aprobación do Pleno a proposta que se presentou xa na Comisión Informativa para distribuir o 85% do montante global das axudas municipais, tanto a entidades culturais, deportivas e sociais. A cantidade a repartir é a mesma que está consignada no presuposto, e agora mesmo o que se trae a pleno é o 85%, que se correspondería con 17.000 euros para as asociacións e entidades culturais, 28.900 euros para as asociacións deportivas e 7.250 euros para as asociacións sociais. Empezando polas culturais, que son as que están arriba, temos o mesmo número de asociacións que se presentaron o ano pasado, e a distribución, según os baremos que se fixo aquí antes da Comisión Informativa, polo as bases que se aprobaron en 2016, número de socios, número de participantes nas actividades, aproximado, evidentemente, o que eles indican, duración das actividades e outros méritos, como poden ser, pois,
dar promoción ao Concello de Ribadumia, promocionar a cultura galega, actividades innovadoras, etc. Son esas puntuacións que están aí arriba e que foron obtendo cada unha das asociacións de veciños. E así, os números quedaron en a Asociación de Veciños de Barrantes obtivo unha puntuación que creo que foi a máxima 65,55 puntos, correspondéndolle 2.254,74 euros, na Festa do Polo 26,70 puntos, 918,41 euros, a Banda Municipal de Ribadumia 47,63 puntos, 1.638,17 euros, a Asociación Herminio Barreiro 44,50, 1.530,68 puntos, Agrupación Músico-Cultural 58,45 puntos, 2.010,52 euros, Asociación Alecrín 32,35, 1.112,75 euros, Xubilados a Senra 20 puntos, 687,95 euros, P de Cuba 32,15 puntos, 1.105,87 euros, os Trasnos do Salnés 34,10, 1.172,95 euros, Asociación Festeiros de Leiro 34,40, 1.183,27 euros, e as dúas AMPAs, a do CRA de Ribadumia 39,25 puntos, 1.350,09 euros, e a do CPI 59,15 puntos, 2.034,60 euros. Con respecto ás asociacións, as entidades deportivas, este ano volveu a presentar, que non presentara o ano pasado, as Mamis Arnelas, que todo o mundo pois pregunta, están en Ribadumia? Sí, teñen a sede social en Ribadumia, e este ano participaron, pois creo que foi en Fútbol 7 na zona de Vigo, e evidentemente solicitaron a subvención e teñen dereito a ela, quedando, claro, ao presentarse esa asociación, esta entidade, máis os dous patrocinios que hai abaixo, que vedes aí, que son do Club Náutico Muiño, pola participación de María Pérez e de Manuel Fontán estes días, esta semana pasada, no Europeo Junior que se celebrou en Italia, evidentemente os 28.900 euros son a repartir entre menos, polo que baixaron un pouquiño as axudas con respecto ao ano pasado. E así o Náutico Muiño correspondelle 241 puntos, tendo en conta o número de socios que teñen, as fichas, os federados, as categorías, o nivel donde compiten e tamén as escuelas deportivas, correspondéndolle 6.679,68 euros. O Umia Club de Fútbol 302,80 puntos, 8.392,56, o Club Deportivo Ribadumia 340 puntos, 9.423,61, Tenis de mesa 81,40 puntos, 2.256,12, as Mamis Arnelas 31 puntos, 859,21 e Tecor Salnés 6,50 puntos, 180,16 euros. Os dous patrocinios, o máximo nivel, que serían os campeonatos mundiais, serían 25 puntos, neste caso correspondelle 20 puntos a cada un deles, e solicitaban 1.000 euros. Hai que ter en conta que estes deportistas non reciben ninguna outra axuda de ninguna outra administración pública, nin Federación Española, nin nada, correspondelle 20 puntos a cada un, que, o sea, na proporción total 554,33 euros a cada un deles. E por último, as asociacións sociais. Este ano temos unha asociación nova, que a Asociación Gotas presentou a solicitude igual que as demais, e quedaría repartido Esperanza Salnés 1.638,02 euros, a Asociación Gotas 885,42, a Asociación Española contra o Cáncer de Pontevedra 885,42, Esmar Maltrato Cero 841,15. Quixera deixar constancia de que, por exemplo, a Asociación Española contra o Cáncer o ano pasado non, o anterior recibiu máis subvención, pero aquí, se vos fixades no cadro de beneficiarios, teñen puntuación cero, porque pois non, o sea, pídeselles que nos indiquen cantos beneficiarios atenden en Ribadumia, que é o que exixen as bases, e pois pola lei de protección de datos non queren dicir
o sea, din cantos, pero a persona que o ten que corroborar pois non queren dicir nombres, entonces evidentemente aí non podemos puntuar. E despois está o Banco de Alimentos, que funciona por convenio igual, de feito non pediu subvención, e Protección Civil, que ten a partida correspondente de 3.000 euros no presuposto e que cubre con creces, ademais, a puntuación necesaria para obter eses 3.000 euros. Destas asociacións, ahora mismo requeriu sello de documentación a 5, Herminio Barreiro, Festeiros de Leiro, Náutico Muiño, Mamis Arnelas e Asociación Gotas, porque lles falta documentación, uns porque teñen que certificar que teñen X número de socios coas cuotas ao día, non só vale dicir que teñen 500 socios, teñen que dicir que teñen as cuotas ao día, e outros, pois, por exemplo, porque lle falta o CIF ou o número de cuenta corrente. Teñen 10 días, evidentemente, para presentar esa documentación e, en principio, vamos a contar que van presentar, de feito, 2 xa o presentaron. Entonces vamos a contar que van a presentar e que van quedar as axudas tal e como están. Despois, non sei se queres comentar ti a comparativa o que facemos todos os anos, é dicir, repartimos o 85% das axudas. Hai que ter en conta que, por exemplo, este ano hai dúas asociacións que, en comparación ao ano pasado, subiron, nas culturais falamos, que son, que son a Asociación de Veciños de Barrantes e a Agrupación Músico-Cultural, que, por exemplo, o ano pasado pois recibiron menos do que viñan percibindo, porque, polo que fose, presentaron menos actividades ou o que fora. E, en general, nas deportivas baixaron, polo que dixen antes, porque se presentou unha asociación máis, as Mamis Arnelas, e ademais inclúense os 2 patrocinios. E en principio non hai máis que comentar. Despois terán que xustificar as axudas nestes próximos meses e, como o ano pasado, a finais de decembro volveráselles a solicitar se fixeron algunha actividade máis para repartir o 15% restante, porque teñen para xustificar ata o 20 de xaneiro, se non me equivoco. Gracias, Pilar. Algúna observación por parte do Partido Popular? Antes de comenzar a miña intervención, noto en falta que na comisión informativa non o manifestei, porque a verdad non me dará cuenta de que falta a Fundación Amigos de Galicia. Non solicitaron. Non solicitaron este ano? Non. Se lle requireu para que solicitaran? A todas as asociacións, cando se abre o prazo, a todas se lles manda por mail e mándaselles carta certificada con acuse de recibo. A todas. Entonces, evidentemente, e antes de que se acabe o plazo, normalmente a persona encargada chama ou volve a mandar mail indicando que se está acabando o plazo. Entonces, a ver, a casa tampouco podemos ir buscar a ninguén. Non está claro, me extrañou porque todos estos anos sí, solicitaron, pero non, este ano se acollen a ese tipo de subvencións e boteina en falta. Bueno, pois vendo pois un pouco todas as solicitudes que se fixeron para acollerse a este tipo de subvencións do ano 2018 con cargo ao Concello, pois non nos queda máis que neste caso, pois sobre todo felicitar e agradecer a gran labor que están facendo pois todas as entidades, tanto a nivel cultural, a nivel social, a nivel educativo, formativo, deportivo, de todos estes colectivos do Concello, que ao final pois nos demostra que son unhas entidades dinámicas, que son unhas entidades participativas, que son unhas entidades emprendedoras pola gran número de actividades que desarrollan ao largo do ano, e non solamente polas actividades que desarrollan ao largo do ano, senón tamén un pouco por transmitir a cultura do noso Concello pois alá por donde vaya, e promocionar o noso Concello tamén por diferentes puntos aos que van accedendo. Por eso que sempre que falamos de axudas, pois está claro que sempre nos vai aparecer pouca cantidade, pero bueno, o diñeiro pois é o que hai, é o que hai que repartir. Nos un pouco para ser coherentes coa nosa forma de pensar destes últimos anos, no cal pois manifestamos e non entendemos pois que se aproben agora mesmo pois estas axudas que estamos no mes de julio, no cal pois moitísimas entidades e moitísimas asociacións pois xa levan organizando actividades ao longo de todos estes meses, que se reparta agora o 85%,
e que se reparta pois o 15% a finales de anos, cando, bueno, pois a estas alturas xa deberíamos estar repartindo o 100%, porque despois depende da justificación das propios asociacións, se justifican demais ou non, para poder levar optar a ese 15%. Entonces, votamos en falta que agora mesmo, pois neste mes de julio que estamos, no cal pois moitas asociacións xa teñen avanzadas en moitos colectivos e entidades pois numerosas actividades, que non se reparta xa o 100%. E despois, bueno, tamén votamos de menos, pois como xa manifestamos noutros plenos cando se debaten ese tipo de axudas, é precisamente pois, con aquelas asociacións, aquelas entidades nas cales sabemos que teñen unha actividade de forma continua ao longo de todo o ano, pois a posibilidade de firmar algún convenio desde principios de anos para que eles pois poidan saber con que cantidade van a contar ao longo do ano e poder organizarse de mellor xeito, porque está claro pois que eles fan unha previsión desde principios de ano, pero non saben a cantidade que van a obter, dado que depende un pouco das partidas que hai xa aprobadas no presupuesto, e non solamente eso, senón do número de solicitudes que hai xa a hora de presentar estas que se acollan a estas subvencións. Se hai moitas asociacións, pois o reparto hai no que facer entre máis e tocar haya menos, entonces para que este tipo de entidades, este tipo de colectivos que ao final pois fan unhas actividades de forma continua, pois que puderan saber desde principio de anos para poder organizarse pois aquelas cuantías coas que van a contar ao longo de todo o ano. Entonces, bueno, pois nos en base a isto, pois vamos a absternos neste punto polos motivos que acabo de decir. Estamos de acordo con que se faga este reparto de axudas a colectivos, felicitalos por esa gran labor, pero desde logo, pois ese reparto no mes de julio 85-15, dependendo nestas alturas, pois non, e sobre todo pois tamén eses convenios que se poderán firmar con estes colectivos que xa coñecemos todos, que desenvolven unha actividade casi constante ao longo de todos os anos. Alguna anotación, Pilar? Sí, dúas, é dicir, evidentemente, Salome, repites o que Luís dicía todos os anos anteriores, non é máis que repetir o que se comentaba, pero eu sí que che vou facer dúas observacións igual importantes que non te das conta, pero os números están aí, os números son os que din. É dicir, falas de que non entendes por que entregamos o 85% da subvención e non o 100%. Creo que xa se xustificou por activa e por pasiva, xa se dixo, levamos 3 anos coas bases aprobadas e aplicando igual, pero bueno, o que non quere entender, evidentemente, cos xordos tampouco podemos facer moito. Pero eso sí, o que sí convén recalcar é que nos, repartindo en xullo o 85%, estamos repartindo, fíxate nas culturais, 17.000 euros, cando ti, repartindo 100%, en 2014 repartías 6.750 euros. E non é porque non tiveras presupuesto, tiñas exactamente o mismo presupuesto que temos nos agora, 20.000 euros. Solo que ti te quedabas con 13.250 euros sin gastar, e nós ahora mismo repartimos o 85%, que son 17.000, e despois, en xaneiro, repartirase o 15%, que pois a cantidade que chega hasta 20.000 euros, 3.000 euros, que é unha cantidade ínfima. Pero fíjate, 2014, 2015, coas bases que tiñas ti, o que tiñades vos, non vamos a falar de ti, fíjate que cantidade se repartía, o 100%, 6.750 en 2014, 2015, 8.450. E fíjate o que se reparte ahora mismo co 85%. Dis que non saben, claro, con que cantidades contan. Evidentemente saben que se fan máis menos as actividades que veñen facendo todos os anos, van recibir prácticamente todas máis do dobre do que recibían co PP no ano 2014 e no ano 2015. E relativo aos convenios, que repetimos os convenios, é dicir, gobernaches 14 anos, evidentemente moi fácil pedir cando non estamos. Agora sí, hai dúas, que eu saiba, polo menos o que eu coñeza, hai dúas asociacións que teño en mente que teñen convenios. Unha delas tamén solicita estas axudas, que é o Club Náutico Muiño. Por qué? Porque este equipo de goberno abriu a man
a que estas asociacións puidesen solicitar estas axudas, porque coas anteriores bases estaba terminantemente prohibido, é dicir, non podían solicitar estas axudas. É dicir, convenios sí, pero os teus convenios eran moi restrictivos, é dicir, solo se podían ater o convenio. De feito, o Náutico Muiño, que se suma ás bases, está percibindo casi o dobre do que percibía co convenio. E eles sí que non o sabían, porque eles iban en función dos cartos que se ingresasen polo ximnasio. É dicir, se había xente no ximnasio, les cobraban a mitad, se non había xente no ximnasio, non cobraban nada. Pero nin axudas, nin por convenio. Entonces tampouco podemos presumir que os convenios son tan bons cando os vosos non funcionaban, porque de feito, unha delas está adheréndose ás bases que aprobamos nós e están solicitando as axudas como entidades deportivas. Por lo tanto, é moi fácil predicar cando se tivo oportunidade de facer as cousas, algunhas fixeron, se non se fixeron ben, e agora estamos a reclamar que os demais fagan en 3 anos o que nós non fixemos en 14. Pero bueno, evidentemente estás no teu dereito. Alguna aportación, Enrique? Ben, eu en algún momento salme terás que reconocernos cando facemos algo ben, e xa vai tocando. Hai que ir aos feitos. As bases anteriores, cada ano perdíanse entidades no Concello, o nivel de actividade iba baixando e había entidades que estaban directamente fora e había problemas todos os anos. Dende que se cambiaron as bases, aumentou o número de entidades que solicitan subvención, apareceron entidades novas e isto débese tamén a un momento social que temos en Ribadumia, que ano que decir, seguramente seamos o Concello da Comarca con máis nivel de actividade social, tanto por temas culturais, por temas sociais e incluso por entidades deportivas. E hai que dicirlo, iso débese, bueno, porque saben que será moito ou será pouco, pero teñen unhas bases que permiten acceder a unhas axudas. Antes tiñan unhas bases, recibirían axudas ou non, dependendo do día que tuveran os políticos de turno. E a mí gustaríame que se falara tamén en positivo destas cousas. Oye, as bases poderán non gustarche, pero están funcionando, están dando un resultado positivo e estáse vendo na rúa, que onde interesa. E é certo que os cartos nunca van a chegar, pero polo menos os que hai danse, que antes non se daban, e as entidades saben que poden contar con esa cantidad. Moita ou pouca, bueno, tamén farán en función do que poidan. Non todas as entidades necesitan 20.000 euros ao ano. E a mí gustaríame que se recoñecera ese traballo, con independencia despois de que ti podes estar de acordo coas bases ou non. O feito son os feitos, e de verdad que me gustaría que se recoñecera. Bueno, vamos a ver, Salomé, despois das amigos, sí, se pode facer alguna aportación. Se pode intervir. Bueno, se dice que desde o grupo de goberno pues está facendo moi ben, pues nós desde logo pues non estamos de acordo neste caso, porque bueno, só hai que mirar, xa non digo o que dice o Partido Popular ou non, que se fan probas deportivas aquí de espaldas aos clubs do propio Concello. Esa non é a primeira vez, nin a segunda. Se fai unha proba de slalom que non se conta co Club Náutico Muiño para nada. Entonces, de que estamos facendo ben, pues non estamos de acordo. Eso que está dicindo é mentira. De todas as maneiras, hai un punto exclusivo para iso. Hai un punto exclusivo para iso. Eso que acaba de decir é mentira. No meu turno de palabra, eu creo que estou falando... Quero dicir que o tema do slalom é mentira o que vostede está dicindo. E de feito, o punto número 9 vamos a tratar precisamente sobre ese tema. Por lo tanto, ten que perdoar que a interrumpa, porque non se pode meter en puntos que non corresponden ese tipo de mentiras na que estamos engañando aos veciños e veciñas deste Concello de Ribadumia. E despois vai a quedar perfectamente claro porque iso é unha mentira o que vostede está dicindo. Eu estou no meu turno de palabra, espero que se me respete, o alcalde, pero se ciña o punto, se non se ciña o punto, ao mellor temos que retirar a palabra. O punto, porque estamos falando de entidades deportivas, estamos falando de entidades sociais, locales. Ustedes están dicindo que están encantados todos, que o están facendo moi ben e que eu lle teño que aplaudir, entonces eu non lle vou aplaudir porque hai entidades as cales pois non están contentas. Como acabo de mencionar esa, que sabemos que a proba do slalom se fixo e o Club Náutico Muiño participaba nese día noutro lado, porque non se contou con eles a hora de fijar unha fecha. Eso é evidente, e sabe o vostede, está dicindo absolutamente mentira. Teño que rebatir que está engañando aos veciños con esta afirmación que vostede está dicindo. Eu sei que a vostede non lle gusta que fale. Non lle gusta que fale. Eu xa sei que a vostede non lle gusta que fale. Con esta afirmación que vostede está dicindo, está mentindo aos veciños
deste Concello. Os veciños, hoxe en Está día, mentindo. gracias a Dios, De pues, todas son as maneiras, suficientemente inteligentes sí, efectivamente, para saber como pois, o que por estou suposto dicindo. que sí. A vostede lle pode gustar Gracias máis a Dios que soy así. ou pode lle gustar menos, pero a verdade é que estou Vale. no meu turno de palabra, eu, por favor, Pero os turnos bueno, de vostede- se dá vostede- o alcalde. non ti. Vostede, no, pero independientemente de eso, non discuto, pero me independientemente de está eso. interrompiendo Se Se vostede se quere constantemente. ceñir ao punto, ten a palabra, e se vostede vai a tocar outros temas que vamos a tocar en outro punto, evidentemente, pois me vexo na obligación de É que retirar me a estou palabra, referindo señora Peña. ao punto. Vale, no, é que Entonces, vostede é que está non podo- engañando aos veciños e ás veciñas, e despois o vamos a aclarar. Está De todas claro. as maneiras, Siga falando vostede, Sí, diga efectivamente, que me toca ahora falar a mí. exactamente, Señora siga falando Peña, vostede, mire, porque mire, está claro que aquí non se pode falar, estou falando de entidades, Mire, estou falando de señora asociacións, Peña, non lle xa, gusta o non se discurso. cabree que non pasa absolutamente nada. Non se cabree que non pasa Cabreado absolutamente está nada. usted, que non deixa intervir Mire, cando non lle gusta o discurso. hai unha cousa na que estamos Evidente. de acordo, que foi o inicio da súa intervención. Este equipo de goberno e calquer veciña e veciña ten que estar satisfeito coa actividade que se está levando a cabo neste Concello, tanto as entidades culturais e deportivas están facendo un traballo magnífico, un traballo de sacrificio, porque están ao frente, digamos, pues deste tipo de asociacións, deste tipo de entidades deportivas, pues a verdade é que é un traballo, bueno, pues a veces hai que quitarlle tempo á familia pues para dedicarse, para estar ao frente destas entidades. Este equipo de goberno, despois de agradecerlle a todas as entidades culturales e deportivas o esforzo que están a facer, tamén quere deixar clara unha cousa. Vostede fixo dúas aportacións, despois, a mellor ainda comento algo máis, pero fixo dúas aportacións que no mes de julio que recibimos ou que solamente estamos aprobando unha subvención do 85%. Eu creo que a compañeira, bueno, quedou 15% para o mes de diciembre. Eu creo que Pilar xa fixo unha exposición moi clara, e calquera veciño que escoitara a intervención eu creo que queda perfectamente clara. Nos aprobando solamente o 85% estamos apoiando, estamos aprobando máis que vostede dando 100% da subvención que vostede concedía. Este equipo de goberno quere dicir á señora Peña e a todos os veciños deste Concello que cando vostede gobernaba repartía entre todos os veciños 40.000 euros e cando nós estamos gobernando estamos repartindo 77.000 euros. Por lo tanto, eu creo que é un dato suficientemente claro para que calquera veciño entenda que se está facendo un reparto moito maior do que vostede estaba facendo. E aparte deso, señora Peña, dese reparto, dese aumento moi importante que estamos falando en torno a un 40% aproximadamente, vostede fala de convenios. Eu non sei a que convenios se quere referir. Vamos a ver. Por unha parte, este equipo de goberno reparte a subvención cunhas bases. É dicir, hai unha guía maestra para repartir as subvencións. Vostede repartía posiblemente a voleo, vamos a utilizar este término, sin ningún tipo de un procedimiento, digamos, ou un aspecto que poida ser xustificado. Vostede, en función da asociación ou da entidade que fora, pois posiblemente repartir. Este equipo de goberno fixe un traballo, fixe un esforzo importante para ter unhas bases para repartir a todos os veciños da maneira máis coherente e da maneira máis sensata posible. Por lo tanto, ese é un traballo que está encima da mesa, ese é un traballo real. Entonces, eso por unha parte. E por outra parte, vostede fala de convenios. Bueno, vostede póñanos encima da mesa que convenios quería que se fixeran e que cantidad lle pon a esos convenios ou a esas asociacións que vostede quere que teñen convenios. É dicir, vostede se nos fala contactos, nos dicimos, pois, ou sí ou non. É dicir, vostede poña encima da mesa esta asociación un convenio con esta cantidad. O que si lle estou dicindo eu é que nos pasamos de 40.000 euros a 80.000 euros. E creo que podía descifrar cada unha das asociacións culturais ou deportivas, entidades deportivas, o incremento das cuotas que están recibindo co noso goberno e da que vostede estaba gobernando. Por lo tanto, eu creo que ese aspecto xa o comentou Pilar e por lo tanto tampouco hai moito máis que dicir. É dicir, económicamente as entidades culturales e deportivas están recibindo unha maior cantidad, pero moita máis da que vostede quere recoñecer. Esta é unha realidade, señora Peña. Vale, entonces eu creo que aparte que estamos facendo un traballo moi correcto, creo que hubo moito diálogo con todas as entidades, tanto culturales como deportivas, para establecer unhas bases e para que puxeran encima da mesa pois as súas posibles aportacións para facer unhas bases o máis equilibradas posibles e para que puderan recibir, por tanto, unha subvención o máis equilibrada posible, porque é importante repartir as subvencións dunha maneira equilibrada e, por lo tanto, ese traballo a menos que haxa outro
encima da mesa, ou que haxa unha aportación de ideas que poidamos mellorar, que nós estamos interesados en poder modificar ese documento, si hai posibilidades de mellorar ese documento, pero nós, este equipo de goberno, nunca recibeu por parte de Salomé Peña, nin de Luís Serantes, nin do Grupo Popular, unha aportación para poder mellorar digamos, este reparto de subvencións a todas as entidades culturales e deportivas deste concello. Por lo tanto, esta é unha realidade. Lamentamos que vostede non se sume a aprobación ou que se manteña na abstención, pero, bueno, nós xa partíamos da base que vostedes non nos iban a apoiar, porque é moi duro pois apoiar un traballo que está feito, que está moi ben planificado, dende que nós entramos a gobernar neste concello. Pero un dato importante é que nos pasamos de 40.000 euros, Salomé, a 77.000 euros. Ese é un dato real. Cando se termina o ano, hai un incremento importante nas subvencións con respecto á súa época de goberno. E despois hai unhas bases reales na que tratamos de recoller todas as sensibilidades de todas as entidades culturales ou deportivas para poder dar o mellor reparto, ou polo menos o máis equilibrado posible para o reparto de subvencións. Eu creo que ese é un traballo importante deste equipo de goberno, e se non hai outra exposición que sea con mellor intención ou que poidamos mellorar o documento que nós temos para o reparto de subvención, pois evidentemente lamentamos que fagas este tipo de declaracións pouco oportunas e pouco serias. Vostede, cando fala de conceder un convenio a unha entidade, vostede poña nombre e cantidad. Entonces todos sabemos nombre e cantidad. De outra maneira vostede fala, pero sin un dato concreto, vostede fala, pero decir, o que si está claro é que os veciños e todas as entidades culturales e deportivas deste concello teñen que saber que antes se repartían 40.000 euros e actualmente se reparten 77.000 euros. Por lo tanto, eu creo que en este punto non vamos a matizar moito máis. Este dato creo que é importante que o sepan os veciños, e pasamos a votar este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é a moción a prol da educación no rural. Pasa a comentar este punto a concelleira Mar Reino. Vamos a ver. Esta é unha proposta para a aprobación dunha moción nos concellos galegos a prol da educación no rural, que parte da Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural. Quen integra esta Rede Galega? Pois está integrada por a Confederación de AMPAs Galegas. Recordemos que AMPAs son as asociacións de nais pais que hai presentes en todos os centros educativos de Galicia. Está tamén integrada por movementos de renovación pedagóxica, por profesores, por sindicatos docentes, por movementos ecologistas, por movementos de igualdade de xénero, por asociacións culturais, veciñais, de desenvolvemento rural e por outras entidades tamén ruralistas. É dicir, non vayamos a pensar que ven proposta por algún colectivo político, ni moitísimo menos, senón que ven proposta por todos os sectores, por así decirlo, que están representados, que teñen relación co que é a educación. Presentan unha moción tipo que a presentan en todos os concellos de Galicia, e vai precedida ademais dunha petición que fixeron a Xunta de Galicia nos pasados días, coa finalidade de fixar unha moratoria, é dicir, un retraso no peche de unidades escolares e na reducción de recursos docentes, tales como recursos materiais, profesorado, comedor, transporte, etc. Nas escolas do rural galego. Entre mentres, eles o que piden é que se faga antes un plan de educación específico para este contexto rural. Bueno, temos que decir que ao mellor pensamos no rural e pensamos nas zonas do interior de Lugo e de Ourense, pero nada máis longe da realidade. É dicir, ahora mismo o 60% da poboación galega vive en vilas, en zonas rurais, periurbanas e en aldeas. Non todo o mundo vive nas grandes cidades. E nós, Ribadumia, é un concello eminentemente rural, e a comarca do Samnés é unha comarca tamén eminentemente rural.
entre, por así decirlo, as justificacións que propón esta Rede Galega de Educación para presentar esta petición de moratoria á Xunta de Galicia, está en primeiro lugar o dereito universal recollido ademais na Constitución á educación que temos todos os cidadáns do Estado español. Pero non só o dereito á educación, senón tamén o dereito á igualdade na educación. Non teñen por que ter unha peor calidade educativa os nenos e nenas que vivan nunha zona rural que os nenos e nenas que vivan nunha cidade. Tamén expoñen que, bueno, que a Xunta de Galicia antepón moitísimas veces criterios administrativos de ratio de alumnos por profesor a hora de pechar escolas, a hora de reducir profesorado, a hora de non dotar de servicio de comedor, a hora tamén de pechar liñas de transporte, antes que estudiar outro tipo de alternativas pois que favorezan o acceso destes habitantes destas zonas á escolarización dentro do que é o seu propio entorno. E isto que vai levar, xa poñéndonos en casos extremos, por exemplo, das zonas interiores de Galicia, é a un despoboamento desas zonas, evidentemente, porque ninguén vai a ir a vivir para ali se non ten os servicios básicos, como un deles é a educación. Xa decía antes, non só se trata de pechar escolas, tamén se trata de recortar outro tipo de servizos, e vos podo decir que o estamos vivindo, ademais aquí, se me permitides, vou a falar como coñecedora do tema porque son mestra, o estamos vivindo incluso en colexios, nos centros educativos que temos na contorna, é dicir, profesores especialistas de pedagogía terapéutica, profesores especialistas de audición e linguaxe que atenden problemas específicos de nenos, que cada vez hai máis casos, e que teñen que itinerar por varios centros da contorna, e ás veces non tanto da contorna. Nós tivemos un mestre que tiña que itinerar con un colexio de Pontevedra, cando hai suficiente demanda dentro dos centros educativos para ter un especialista destas características a tempo completo. Pero, bueno, evidentemente, os que manexan, por así decirlo, o cotarro, pois evidentemente antepoñen os números e antepoñen a economía moitas veces o que é a calidade educativa, e iso é algo no que todos debemos pois de facer unha reflexión e de instar as administracións competentes para que cambien esta forma de pensar e pensen que servicios como a educación ou a sanidade, que tamén se están vendo problemas de reducción de moitos servizos, e o estamos vendo ademais estes días, son algo que debemos de coidar especialmente. Dito isto, dicir que o que propón esta Rede Galega de Educación e Desenvolvemento no Rural na súa moción son 4 puntos que vou a ler a continuación. O primeiro deles é que se solicite da Xunta de Galicia a elaboración e aplicación dun plan específico de educación para o medio rural, coa finalidade de dar solucións contextualizadas aos graves problemas que lle afectan. O segundo punto é que se lle pida á Consellería de Educación e a adopción dunha moratoria no peche de escolas ou supresións de unidades, servizos complementarios e recursos educativos que atinxan ao rural, en tanto non entre en vigor o plan solicitado no punto anterior. Que se lle demande á Consellería de Educación a execución entre mentres de fórmulas de agrupamentos funcionais flexibles e adaptados a cada zona escolar, consensuadas coa comunidade educativa na procura de novos modelos de desenvolvemento do servizo público de educación no rural. E, por último, que dende o Concello se notifique á Consellería de Educación da Xunta de Galicia este acordo a prol de educación no rural galego e se remita copia á Confederación de AMPAs Galegas. Non sei se o Partido Popular ten algo que engadir ou matizar con respecto a isto. A ver, aquí se trae esta moción, como ben decías, unha moción tipo, unha moción que presenta pois a Confederación de AMPAs Galegas. E máis entidades, E máis entidades, como mencionaches, pero é ben certo que a singularidade de cada concello, de cada territorio, de cada provincia é completamente diferente. Estamos falando de que cada
sitio pois ten unhas características distintas, polo cal se debe actuar de forma diferente. Estamos a referir que neste caso a Ribadumia non lle afecta este tema a día de hoxe, e máis eu creo que en Ribadumia sería todo o contrario, porque vemos como pasa ano tras ano que os nenos piden plaza precisamente no colexio en Barrantes, e se non van máis nenos pois son porque moitas veces as plazas están agotadas, pero bueno, é ben certo que no caso de Ribadumia pois non nos está afectando, que no seu día se pode afectar, pero tamén é ben certo que hai concellos, ademais aquí na provincia, no cal pois aínda habendo un número pequeno de nenos, as unitarias se siguen mantendo, porque eso, desde a propia educación, o que priman é un pouco as características de cada territorio. Hai concellos na provincia de Pontevedra nos cales, a pesar de ter menos de 6 nenos, se siguen mantendo pois o número de unitarias, porque o colexio ao mellor está a 20 kilómetros da unitaria. Entón estamos falando de que educación neste tipo de cuestións prima un pouco a singularidade de cada territorio, a singularidade de cada concello. Tamén hai que destacar pois que Galicia, xunto con Asturias, son as únicas comunidades a nivel español, a nivel europeo, que manteñen estas escolas unitarias, o gran esforzo que está facendo pois educación por manter estas escolas unitarias. Eu creo que hoxe, ainda que se trae esta moción tipo, eu creo que se debería un pouco especificar e concretar en función de cada concello, en función das características de cada un e das necesidades que teña cada concello. Entonces, bueno, nos neste caso está claro que por solidarizarnos con este tipo de cuestións nos vamos a abster, pero é ben certo que aquí en Ribadumia, pois a día de hoxe isto non nos está afectando, porque bueno, as escolas unitarias teñen un número de nenos suficientemente alto como para mantelas abertas, e en principio o que pasaba, polo menos anteriormente, é que pedían máis plazas en Barrantes e se tiñan que ir aos preescolares porque ao final pois as plazas de Barrantes estaban anotadas. Pero bueno, chegado o momento se estudiaría, pero bueno, Ribadumia neste momento non está neste caso. Nos pois se presenta unha moción tipo que eu creo que debería concretar un pouquiño máis en función das características de cada concello, porque aquí falamos de forma xenérica para todos os concellos, sea un concello de Lugo que está no interior e que ten, ou un concello, pois como é neste caso de Ribadumia, eu creo que tiñan que especificar e concretar, porque en este caso a educación estudia cada caso de forma particular e de forma dun xeito minucioso en función das características, e por iso que non aplica sempre a lei da mesma maneira, nin cerra os colexios da mesma maneira en función do número de alumnos. Depende un pouco da singularidade, como decía, de cada un dos territorios. Permítesme, alcalde. Sí. Bueno, Salomé, ti dis que por solidaridade te vas a abster. Pois esa é a forma de entender ti a solidaridade. Bueno, creo que non hai máis que decir. Eu creo que por solidaridade, evidentemente, se ese fora un dos fundamentos para votar a favor desta moción, o que debería ser de votar a favor. Pero bueno, nós entendemos que, bueno, que ao Partido Popular lle costa moitísimo cada vez que se fai un requerimento á Xunta de Galicia, que non olvidemos está gobernada polos seus socios de goberno, pois antepoñer o partidismo o ir a favor do Partido Popular na Xunta de Galicia e non dos intereses das mocións que sempre que se presentan aquí son en prol dos intereses dos veciños. Me parece que te quedaches moito co tema de peche de unitarias, e eu che nomei máis exemplos. E eu non sei, pero creo que ti tamén o sabes, porque eu tuve en conversas coa dirección do colexio, neste caso coa dirección anterior, e tamén me comentou Ana, que había estado conversando contigo, de que había graves problemas no noso centro porque reclamaban urxentemente a dotación dunha segunda especialista en pedagogía terapéutica polos casos complicados de problemas que había por aula aquí no noso colexio. Non só é cuestión de pechar unitarias e de non pechar unitarias, é cuestión de outras cousas, como por exemplo é a reducción ou
o non abastecer de especialistas necesarios os centros educativos. Pero bueno, ti te quedas co peche de unitarias porque te interesa. Dis que a Xunta que estudia cada caso en concreto e que Ribadumia que non está afectada nestes momentos. Estudia cada caso en concreto é relativo. A Xunta o que fai é facer números, Salomé. Fai números, X nenos, pois correspondelle ou non lle corresponde ter a escola aberta. E non fai falta ir a zonas de Lugo, de Ourense. Eu che quero recordar que nos últimos 5 anos se pechou a unitaria do Sisto, e creo que aquí hai un veciño ademais de por ali de cerca que o pode corroborar. Se pechou unha unitaria en Bamio, se pechou unha unitaria en Tremoedo, e curiosamente non fai tanto tempo o preescolar de Lois tamén correu o risco de que se pechara. E eu pregúntome, Salomé, pode ser que nun futuro próximo, pois ao mellor no preescolar de Sisán, de onde ti eres, ou no preescolar de Lois, queden menos de X nenos que a ratio que a Xunta pon, e pechen a escola e os manden, pois digan, bueno, como en Barrantes efectivamente pois se cumple a ratio máxima e non hai sitio, repartimos os rapaces de Sisán entre Leiro, Lois, Ribadumia, e me pregunto eu que vas a facer nese caso, Salomé? Vas a apoiar a Xunta de Galicia? Vas a apoiar aos veciños? Os veciños como fixen, sabes? Xa, pois xa se ve como estás apoiando, no, porque mira, este caso pode ser, perdonas, todo no turno de palabra. É que me fixo unha pregunta. Este caso se pode dar en calquera momento. E entonces, o que teñen que saber os veciños de Ribadumia é que o Partido Popular de Ribadumia, ante unha moción tipo dunha situación que ademais o que están pedindo é un peche, o sea, unha moratoria no peche de unidades de cara ao curso que ven, pero están abarcando algo máis, están indo a medio plazo e están pedindo un plan específico para a zona do rural, que eso nos pode chegar a afectar a nós tamén o día de mañán. Si este plan queda aprobado, estamos, por así decirlo, salvaguardados en caso de que intente haber algunha supresión. Non sei se o entendes. Vale. Si isto non se aproba, evidentemente, bueno, pois ao mellor o ano que ven o volven a intentar, o seguinte tamén, pero está claro que os non sei nos outros concellos, pero desde logo o Partido Popular de Ribadumia non está moito pola labor de apoiar este tipo de iniciativas. É dicir, que se estudien e se teñan en conta outras cousas e non só os números. Pero che quería dicir tamén algo máis. Resulta curioso porque o presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, do teu partido, do Partido Popular, cando se dirixe ao goberno da nación, pois a hora de pedir solidaridade financiera territorial, é dicir, de pedir financiamento para a comunidade autónoma de Galicia, alega factor de dispersión demográfica e territorial. É dicir, que somos unha comunidade autónoma eminentemente rural, donde a poboación está moi dispersa e non está concentrada, salvo na franxa da costa. Decir tamén que o señor Feijóo, do Partido Popular, do teu partido, chama ou denomina a esta legislatura como a legislatura do rural, a legislatura da defensa do rural. E, sin embargo, pois non atende a outros criterios como un criterio básico, como un servicio básico que é o da educación, a hora de defender este entorno rural do que el tanto presume cando lle convén. E, evidentemente, pois vos o que facedes é o mesmo, é dicir, defender o goberno da Xunta, que tampouco lle están pedindo nada fora de punto, é dicir, simplemente unha moratoria e que se estableza un plan específico para as zonas do rural. Eu penso que non sei, non vos van a votar, nin vos van a cortar o carné de afiliado porque apoiedes isto, ni moitísimo menos. Pero, bueno, eu non me esperaba outra cousa porque xa digo, ven sendo unha tónica xeral do Partido Popular de Ribadumia cada vez que hai que dirixirse á Xunta de Galicia. Parece que temos medo. Eu, nese aspecto, pois mira, estou orgullosa de ser independente, fíjate. Porque eu, se teño que ir en contra da Xunta, vou da Xunta, se teño que ir en contra da Deputación, sempre canto sea defender os intereses de Ribadumia, me dá igual o partido que este gobernando na administración que estea, cousa que vos non podedes decir. Pero bueno, como decía antes, alá cada quen co seu posicionamento con respecto a esta moción, e bueno, se un día nos toca a nós, se un día nos toca o Concello de Ribadumia, pois Salomé a hemeroteca dirá o posicionamento que tivestes
cando se presentou esta problemática, que xa digo, a nos agora non nos atinxe, pero nos pode atinxir, e ademais é unha solicitude que se fai non pensando só no curso que ven, sino pensando xa en darlle unha estabilidade e unha calidade educativa ao rural no futuro. E nada máis. Gracias, Mar. Alguna anotación? Sí. Eu é que realmente estou sorprendidísimo. Como podes dicir que esta cuestión a nós non nos afecta? Fagoche saber, que igual non te enterache, isto podemos cambiar mañá se queres, que nós non vivimos nunha república independente aquí en Ribadumia. Casi. E se queredes firmámoslo mañán, pero de momento non. Dependemos do que aconteza tamén no resto do país. E en Galicia, que é unha autonomía moi rural, como le gusta decir tamén ao señor Feijóo, se perde a vida no rural, perdemos todos. E imos a ter moitísimos problemas todos os demais. Nós estamos moi afectados polo que pasa ao noso alrededor. Que digas eso é unha barbaridade. É unha barbaridade. E demais, grande. Eu non sei que pretendías. Igual pretendías vir aquí a decirnos que esta que era unha moción genérica que non tiña objeto. Ten un objeto moi importante e explicou non moi ben Mar. O Partido Popular leva desmontando a educación rural desde que entrou a gobernar Feijóo. Sacaron a Escola na Casa, que era o Preescolar na Casa, que era un programa punteiro que era importantísimo e que estaba tendo moi bo resultado, a primeira de cambio. E despois xa levan cerrados máis de 200 escolas unitarias. E siguen esa línea. E non hai idea de que vaya a cambiar. Seguimos tendo no orzamento unha base económica para a educación baixísima, 5 puntos por debaixo do resto do Estado, que xa o Estado español vai atrasado con respecto a Europa calquera cantidad. E seguimos aí. E tú dices que isto non é importante, pero si o é, porque se non conseguimos asentar a población rural, imos ter moitos problemas. E Feijóo, que lle gusta dicir que ele aposta polo rural e que non podemos dicir unha cousa e despois facer a contraria. Non entendo a posición da abstención. Coño, ti deberías, polo menos, apoiar o teu partido e votar en contra. E se non, pois votar a favor. Quedarte no medio dando por feito que isto, que bueno, que aquí non afecta e tal, é unha posición que políticamente eu non consigo entendela. E nada. Alguna aportación, Salomé? Aquí, cando se expuxo esta moción tipo, que fala pero non concreta nada, aquí non estamos falando de datos, nin de concellos, nin de unitarias, nin de servicios que se perderon, aquí falamos un pouco de forma genérica. Aquí non estamos falando do caso de Ribadumia, nin da comarca do Salnés, nin da provincia de Pontevedra, para nada. Aquí se fala un pouco de datos aleatorios do que pode pasar, porque non hai absolutamente ningún dato. Aquí se dixo que non era unha moción política. Eu, na miña intervención, para nada falei de política, para nada. Falamos da nosa postura, a defendemos. Eu está claro que estou aquí para defender os intereses dos veciños, e sempre o dixen. Esta moción tipo absolutamente, xa che digo, non fala de ningún dato, nin de ningún servicio que a día de hoxe non haixa, nada, é unha moción tipo no cal, pois, dado o que poida pasar, no caso de que viñera dun dato concreto de Ribadumia, o Partido Popular vai no apoiar e van a ser os primeiros, porque o fixemos sempre e o vamos a seguir facendo. Eu non falei nada de aquí, o único que intervinchedes vos de política sodes vos. Aquí nós estamos para defender os intereses dos veciños. E xa o demostramos en numerosas ocasiones cando veñen propostas para demandar máis propoñerlle a Xunta ou instar a Xunta, e nós votamos a favor, sempre que sea para defender os intereses dos veciños. Eu temos está aí nas hemerotecas que podes velos. Ahora, aquí está claro que esta moción é xenérica e non a fala absolutamente de ningún tipo de dato. Eu aquí estou falando, estou representando os veciños de Ribadumia, entonces eu vou a defender o que os veciños de Ribadumia lle afecta. A día de hoxe, os veciños de Ribadumia teñen as escolas unitarias, teñen acedo, e que digan que desde o Partido Popular, desde Feijóo, non defende os intereses do rural, que non defende, que me parece increíble. Eu non quería falar de política porque aquí non viñen a falar de política, veñen a falar dos intereses. Pero eu estou falando, pero estou falando, é que aquí é que eu non podo, eu non logro entender, como? Que te relajes, que sí, pero que a ver, eu creo que debedes respetar, xa estamos un pouco cansos de que non respetedes a nosa opinión e que non respetedes o noso sentido de voto. Podedes estar a favor, podedes estar en contra. Eu, numerosas propostas que nós facemos desde o Partido Popular, e podo empezar a mencionar unha por unha, que lle afectan a veciños, a colectivos de Ribadumia,
para beneficio non votaches ninguna sola a favor, ni unha sola. E, vale, respeto a vosa decisión, non a comparto, pero a respeto. Ahora, vos jamás respetaredes as nosas decisións. E vos tenes de comprender que se nós queremos desde o Partido Popular votar a abstención, expliquei cal é o motivo da abstención, tendelo que respetar. Non vote en contra, porque desde logo non queremos votar en contra, porque non estamos en contra, pero é ben certo que esta moción tipo non fala absolutamente de ningún dato concreto, para nada, é genérica. Punto. Entonces, nos, no momento en que esta moción viñera con datos concretos que realmente se sepan, e nos, ademais, somos conscientes de que hai concellos cerca daqui que teñen menos de 6 nenos e siguen abertas a día de hoxe. No Concello de Oia hai un... A ver, na provincia de Pontevedra, digo, na provincia de Pontevedra. E hai algún máis. Na provincia que hai unitarias que teñen menos de 6 nenos que siguen abertas a día de hoxe. Por eso digo que as singularidades de cada territorio entonces, chegado o momento que en Ribadumia haixa algún tipo de problema, nos sentamos desde logo o Partido Popular vai a votar a favor sin ningún tipo de duda. Este gobernando o Partido Popular, este gobernando quen este, como xa o manifestamos en numerosas ocasións. Pero agora mesmo esta é unha moción tipo que pois presentámola sen ningún tipo de dato. Traigamos datos, traigamos concretos, donde realmente nos podemos manifestar, pois efectivamente estamos a favor ou estamos en contra. Nos abstemos, porque o digo un pouco por solidaridade a algúns concellos que non sei a cales se refiren, mencionaches fai un pouco o Sisto, pero non sei cales son as características por cerrar, nin cantos alumnos, nin nada. Entonces, aquí non estamos falando de ningún dato concreto, nin ningún servicio que a día de hoxe, nun punto concreto, se perdera. Eso é polo motivo que nos abstemos. Nos pode gustar ou non nos pode gustar, pero eu pediría xa de unha vez por todos que se respete a decisión que o Partido Popular decide. Eu a vos nunca realmente digo o que tendes que votar. Podo compartir ou non, pero respeto. Pero aquí parece que se nós levamos neste pleno, estamos no punto 7. De 7 puntos, levamos votando 5 a favor. 5 a favor. E 2 que nos abstemos, non podemos absternos. E depois decides que nós estamos sempre en contra do que o grupo de goberno dice. Se ao final estamos votando a favor prácticamente de todo. É un momento que nos abstemos, non nos podemos abster. Aquí hai que votar a favor. Nos lo impoñedes vos? Pois non, señores, non, porque non votas en contra, porque te abstes, porque non entendo, porque, a ver, é a nosa decisión, punto. Creo que está ben explicado. Bueno, efectivamente, cada grupo político e o tipo de goberno, pois cada un vota o que entende que ten que votar, e nós evidentemente para nada queremos poñer en dudar de que cada un vota o que cree que ten que votar, e por lo tanto nós máximo respeto, eso ten que quedar claro, máximo respeto ás decisións pois dos, bueno, neste caso do Partido Popular, se queren votar ou non queren votar, a favor ou en contra. O que si está claro é que esta era unha moción para, bueno, pois para que a educación no rural se pode potenciar, pois tratar de potenciarla, que eu creo que eso vai a favorecer pois a todos os veciños, pois a mellor era unha moción xenérica que afecta a todos os veciños pois de Galicia, pero tamén en concreto a todos os veciños pois ao mellor que poden ser de Ribadumia. De todas as maneiras, eu creo que este equipo de goberno na parte que nos corresponde como Concello de Ribadumia, eu creo que temos que estar moi contentos e satisfeitos porque lle damos todo o apoio necesario a vida por haber aos distintos CRAS que hai no Concello de Ribadumia e, polo tanto, pois eso é un aspecto moi importante, creemos nel, os veciños están moi contentos con ese servicio e, polo tanto, tamén é certo e ten que quedar claro que este equipo de goberno, todas as peticións que hai por parte dos distintos CRAS de educación, pois a verdade é que estamos aí porque entendemos que a educación é fundamental porque son os que forman os nenos e nenas pois deste Concello, non? Entonces, bueno, esta é unha moción que o que quere defender é a educación no rural, non? E iso é o que vamos a votar hoxe aquí, da defensa da educación no rural e, polo tanto, pois cada un é libre de votar o que considera oportuno, que non hai ningún tipo de problema. Pero tampouco creo que hai que matizar moito máis. Simplemente pasamos a votar, votos en contra, abstencións, votos a favor. Bueno, pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é unha moción presentada polo Partido Popular en relación á Escola de Música. Comento o punto, bueno, pues un representante do Partido Popular.
Bueno, pois nos presentamos esta moción que a presentamos no mes de abril. A verdade é que xa o manifestamos no pleno anterior, que votamos de menos que esta moción que lle afecta de feito pois a unha escola de música que non se trouxera antes a pleno. Hubo un pleno anterior e non se trouxe, ademais era un pleno precisamente no que se aprobaban os presupuestos que se podría incluir precisamente unha partida económica que é o que nós estamos solicitando con esta moción. Bueno, nos presentamos esta moción pois para pedir que se lle amplíe pois o convenio que hai firmado coa Escola de Música. Todos coñecemos a Escola de Música que hai en Barrantes, no Centro Social de Barrantes, o cal pois no seu día se firmou un convenio con esta Escola de Música en función naquel momento dos alumnos que había nesa escola, que naquele momento pois eran sobre 90-95 nenos de Ribadumia, habría sobre 110 en total, e bueno, pois o convenio que se firmou nese día pois foi de 950 euros mensuales para axudar ao mantemento desa escola pola gran labor que fan de cara pois aos nenos, impulsando pois a música e a nosa cultura. Pero bueno, a situación a día de hoxe cambiou. En estes últimos anos pois vemos como o número de matrículas se van incrementando ano tras ano destes nenos, o que demostra pois a gran calidade do servicio que estánlle prestando pois precisamente aos nenos e nenas, no cal pois se ve co número de matrículas que cada ano aumente. Agora mesmo pois estamos falando de que hai sobre 200 alumnos matriculados nesta escola, o que conleva pois un maior número de profesorado, o que conleva pois un maior número de instrumentos para poder dar esas clases, nas cales pois serán clases de solfeo, 20 disciplinas instrumentales distintas, diferentes, aparte de clases de música, de linguaxe musical, de movimento ou incluso de preparación de cara ao conservatorio. Entonces, nós o que solicitamos, dado pois este aumento de nenos, é que se lle aumente pois ese convenio que hai firmado con esta escola de música para poder aportarlle máis diñeiro e realmente pois axudarlle no mantenimento desta escola, e ao mesmo tempo pois as instalacións a día de hoxe pois para albergar tanto número de nenos, ademais que son instalacións que son compartidas coa agrupación músico-cultural, pois a día de hoxe lle quedan pequenas, e tamén pois que desde o Concello se mire para poder ampliar ou buscarlle algunha alternativa para ter unhas instalacións máis cómodas e acordes un pouco ás necesidades desta escola de música. Nos presentamos esta moción porque a nos consta que estas demandas si xa se lle fixeron ao Concello de Ribadumia, a día de hoxe pois sin obter ningún tipo de resposta, polo cal pois nos polo que queremos presentar esta moción reclamando pois ese tipo de melloras para esta escola, para este gran número de nenos matriculadas, por esta gran labor que están facendo neste eido pois as persoas que levan a cabo esta escola, e o cal, bueno, pois os acordos vou a lelos textualmente. O que solicitamos é que o Concello de Ribadumia incremente a axuda municipal á Escola de Música de Ribadumia de maneira que se axude a costear o incremento dos gastos de funcionamento nos que incorren. E o segundo punto é que o Concello de Ribadumia amplíe as instalacións da Escola de Música de Ribadumia de maneira que alumnos e profesores poidan desarrollar as súas actividades formativas en condicións óptimas. ¿Alguna aportación, Pilar? No, a ver, en principio espérate. En principio solo quería comentar dúas cousas respecto do tema dos datos que deu Salomé, que teño aquí. Vamos a ver, fala de que son demandas xa feitas ao Concello, falou de que son demandas feitas ao Concello. Sí, efectivamente, levan moitos anos solicitando o mesmo. De feito, supoño que te acordarás que en 2014 tiñades un borrador, si queres teño aquí, podémoslo enseñar sin ningún problema, un borrador previsto para aprobar, e que ao final non chegastes a
levar a pleno, a aprobar, non sei exactamente como pretendíades facer, pero bueno, xa en 2014 evidentemente está claro que solicitaban o incremento, non das instalacións, eso non me consta, pero o incremento da axuda xa en 2014 estaban solicitando. Comentas tamén que aumentaron moitísimo os alumnos este ano. Este ano, efectivamente, teñen unha matrícula importante. Tamén hai que facer constar que non consta no convenio que non todos os nenos son de Ribadumia. É dicir, hai unha parte moi importante, se queres mirámolos, que non son de Ribadumia, pero en 2017 sí que tivemos reunións con eles, en outubro, se mal non me equivoco, tivemos reunión con eles, pero eu quería que tamén soubese a xente que en 2011 xa tiñan 129 alumnos, según o que presentan. En marzo de 2012, 123. En marzo de 2013, 113. En maio de 2016, 116. Perdón, en 15. En maio de 2016, 139. É dicir, non son eses 80 que dicías ti que había en 2005 cando se firmou o convenio. De todas formas, e outra cousa que tamén hai que comentar, que falamos cando tratamos este tema, eu creo que o punto número 2 eres moi valiente, porque, en teoría, polo que non sabemos, as instalacións onde se imparte a Escola de Música nin son do Concello, nin son da Escola de Música, son da Asociación de Veciños de Barrantes, cos que temos firmados un convenio ata o ano 2026, se non me equivoco. Firmouse no 2001 por 25 anos esa cesión. Entonces, evidentemente, que o Concello, primeiro, faga obras en instalacións que non son da súa propiedade, pois non sei hasta que punto legalmente se pode ou non se pode, habería que velo. Pero aparte deso, hai un convenio que hai que respetar, e en tal caso hai que falar coa asociación se está disposta a, primeiro, ceder as instalacións para facer as obras e incluso modificar o convenio que ten asinado a día de hoxe. Entonces, de entrada a moción tal e como está, así non vai. Non sei se queres comentar algo, David. Eu, en principio, esas son as cousas que... bueno, perdona, e outra cousa, é dicir, o mismo convenio este do que falamos, é dicir, que se aprobou en 2005 e que, en teoría, había que prorrogar tácitamente cada ano se non se denunciaban os 3 meses antes, e iso, por exemplo, xa o cambiabades en 2014, é dicir, hai unha serie de condicións que, por exemplo, non se están cumplindo desde hai moito tempo. Poño, por exemplo, o punto número 15, é dicir, a limpeza ordinaria das instalacións e pequenas obras de mantemento estás facendo o Concello, o convenio di o contrario. Entonces, sí, evidentemente, hai que modificar o convenio. Houve unha reunión coa agrupación músico-cultural no seu momento, viñeron bastantes representantes da agrupación e estivos aquí falando. É un tema que hai que tratar, pero hai que ter en conta que tamén hai outras asociacións que o mellor necesitan máis ou de forma máis urgente, por decirlo de alguma maneira, pois determinados investimentos por parte do Concello. Iso tamén hai que telo en conta. Eu, en principio, é o que tiña que comentar. Alguna aportación, Salomé? Bueno, eu creo que no que estamos de acordo é que realmente o número de alumnos se foi incrementando. Eu dixen que había sobre 95 de Ribadumia, non me equivoco, moito 110. Non, de Ribadumia non. Foi 95 de Ribadumia e 110 en total, decía. 110 en total, 95 de Ribadumia, por eso no seu día... son bastantes máis que fora de Ribadumia, se foi incrementando. O que é ben certo, eu agora non teño os datos destes últimos anos, pero o que está claro é que se foi incrementando o número de alumnos. Este ano coincidimos en que hai 200 alumnos. Non chegan. É ben certo, estes datos pois non... 41 son de fora de Ribadumia, nos pasaron, pero bueno, estamos falando de 200 alumnos, dos cales partes son de Ribadumia, que son os que son subvencionados. No, Salomé, no. Ves como non lees os convenios que ti mesma firmas? No convenio en ningún momento pon que teñen que ser menos de Ribadumia. No, pero está me interrumpindo. No, cada vez que cada mes que se presenta a factura, non é a factura, senón a relación de alumnos, aparecen os de Ribadumia por un lado e aparecen os de fora de Ribadumia por un lado. Vos pediría que ese tipo de xustificacións exactamente aparecen cales os de Ribadumia e cales os que... Permítesme que te lea. Pero que estás dicindo unha mentira, Salomé.
Vamos a ver, aquí hai Vamos a alumnos terminar de falar. da banda que non son de Ribadumia e pon 10 euros, vale? Pois xa está. Está claro que hai alumnos de Ribadumia e alumnos que non son de Ribadumia. Estamos de acordo que o número de nenos se incrementou, que o número de nenos se incrementou. E o que nos pedimos é que a cuantía de económica que se lle dá mensualmente aumente en función do número de alumnos. Cando se firmou ese convenio, pois había un número de alumnos e agora pois foi aumentando paulatinamente hasta este ano que chegaron, se non son 200, son cerca de 200. Foron os datos que nos pasou a propia Escola de Música. Non son datos que nos inventáramos. Eles non los transmitiron como vos los transmitiron a vos. Nós o que estamos pedindo é que se lle aumente esta cuantía económica. E despois o que nos pedimos é que se amplíen as instalacións. Non estamos dicindo terá que valorar o grupo de goberno en conxunto coa propia Escola de Música, coa propia Asociación de Veciños, cal é a mellor alternativa para poder ampliar. Non estamos falando de que se amplíe esta Casa de Cultura, senón que se busque e se amplíen as instalacións. Vense ali, vense noutro lugar que máis axeitado, en convenio e de acordo con eles, estudiando con eles, pois se decida. Ahora, que me veñas a decir que o Concello de Ribadumia non pode facer obras en terrenos que non son deles, pois mira, apague vámonos, porque o Concello de Ribadumia é bastante... que hai que miralo. Que non me dé exemplos, porque, bueno, xa vimos fai pouco que fixo un aparcamento nun terreno que é privado, firmou un convenio, non hai ningún tipo de problema. Entonces, se se pode facer con uns colectivos ou con uns particulares, se poderá facer con outros. Un convenio. Que digamos ahora que con ese tipo de... Como se fixo no seu día, se fixo un convenio xa por unha cesión de 25 anos, precisamente a Asociación de Veciños, para nos poder construir ali a Casa de Cultura con cargo a subvencións e poder solicitar subvencións. Entonces, aquí está claro que é unha asociación, un colectivo que está facendo unha gran labor, un número de alumnos importante, que o que nos estamos pedindo é que se amplíe esa dotación económica e se mellore para ampliar. Está claro que non vades a apoiar, eso xa teño claro, porque non hai ninguna sola proposta que nos presentáramos que aprobárades en cuestión, claro, pero é que eu teño que decir, vos poderlo dicir, non, é que ninguna sola proposta que ven a manifestar unha petición, ademais que se vos fai a vos, que se vos fai a nós, que recurren a nós, a vos, pois, vos la fixeron en numerosas ocasións, están esperando a día de hoxe unha resposta, dende o ano pois 2015, que estamos no ano 2018, pois as reunións son continuas e a día de hoxe pois non hai ninguna sola resposta das peticións que esta propia colectivo pois lle fai ao propio Concello, polo cal pois nós queremos facer un pouquiño máis de forza, de apoio para esta realidade, que é unha realidade, e o que pedimos precisamente é que se apoie a este colectivo, a esta asociación. Ademais, pois neste propio pleno levamos aquí o reparto de axudas, no cal pois o alcalde decía que se repartían numerosas axudas, que os colectivos estaban encantados. Pois bueno, hai colectivos aos cales non se lle están atendendo as propias demandas que presentan. Esta é a realidade. Vostede dice unha cousa e esta pois é a realidade que se manifesta pois algunhas veces xa non o dice Salome Peña, non o dice o Partido Popular, senón que pois os propios colectivos o dicen, como xa mencionaba anterior, podo mencionar agora outro ou algún máis tamén. Bueno, vamos a ver, Salome, vostede, bueno, fala a súa maneira, a mí me gusta que as persoas razonen e a veces pois falan por falar, non? Eu primeiro, igual que o resto das asociacións, eu voto de menos neste escrito que ou nesta moción, bueno, pois que non se estenda isto, digamos, ao resto das entidades culturales e deportivas do Concello, pero bueno, eu creo que primeiro, para empezar, a esta entidade en concreta a que vostede fai referencia, que é a Asociación Pro Escola Música de Ribadumia, eu primeiro, este equipo de goberno ten que, bueno, pues, estarlle agradecido, o mesmo que lle ten que estar agradecido a calquera entidade cultural e deportiva, porque están facendo un traballo importante. E algo ben estaremos a facer, señora Peña, cando vostede gobernaba, estaban aproximadamente unha media, polos datos que estaba dando Pilar, en torno a 120, 130 nenos, e agora que nós levamos 3 anos gobernando, pois hai 190 nenos. Por lo tanto, eu creo que eso fai referencia á actividade cultural que se está levando a cabo neste Concello, e algo, eu creo que este equipo de goberno pois puxo para que esos resultados sean así, non solamente nesa entidade
nesa asociación para a Escola de Músicos, senón en todas as entidades culturales e deportivas deste Concello de Ribadumia. Si é certo que nós, alá polo mes de outubro aproximadamente, tivemos unha reunión con esta asociación pro Escola de Música, na que nos demandaban, pero vou a ser un pouco máis exacto, se pode ser. Nos descoñecíamos, nesa reunión, unhas semanas antes, 2 semanas antes ou 3 semanas antes, que vostede había empezado a negociar un convenio con esa entidade, con esa asociación. En esa asociación, pois, vostede, que empezou a negociar no ano 2014, terminou a mediados do ano 2015, e vostede non dou ningún paso adiante. Por lo tanto, é unha irresponsabilidade pola súa parte que dende o ano 2014 que vostede iniciou unha negociación, no ano 2015 pois non a terminara. Por lo menos, eso pode pasar a calquera, porque a veces as negociacións pois teñen o seu tempo, teñen a súa, pois si, necesita ese tempo, non? Pero, en todo caso, é unha falta de responsabilidade pola súa parte, porque nós, que non sabíamos nada, vostede, cando deixou de gobernar aquí neste Concello, tampouco nos transmiteu que quedaba ese tema pendiente encima da mesa para poder negociar ou para, se se entendía, que había que mellorar eso. Por tanto, primeiro quero dicir que é unha irresponsabilidade pola súa parte non transmitirnos este equipo de goberno cando vostede deixou que había unha negociación encima da mesa cunha entidade cultural neste Concello para que avanzáramos ou retrocedéramos ou cal era a súa postura. Hasta que, precisamente, esa entidade nos transmiteu que habían empezado unha negociación con vostede. Por lo tanto, eu creo que os veciños tamén teñen que saber isto, porque, claro, efectivamente, ahora mismo vostede presenta unha moción cun obxectivo político, posiblemente, e nós, en cambio, non traballamos con un obxectivo político, nós traballamos con un obxectivo cultural, con un obxectivo do benestar dos veciños e das veciñas deste Concello. Nesa reunión, aparte de coñecer un pouco a realidade deste convenio, nós, falamos que, esas cousas que as hai que estudiar, o mismo que hai que estudiar outras entidades culturales e deportivas deste Concello, non solamente deso, estuvemos reunidos con outra banda municipal deste Concello e tamén nos transmitiron as súas demandas, que tamén teñen temas importantes para levar a cabo, que creo que tamén na súa etapa política tamén lle transmitiron e vostede non fixo absolutamente nada, e polo tanto eu creo que hai que ser máis coherente, sobre todo prudente a hora de transmitir estas cousas. Eu digo para que os veciños e as veciñas deste Concello sepan a realidade da súa xestión no seu momento e o que vostede agora na oposición pois trata de plantexar. Eu creo que lle dixen algunha vez que para facer oposición é moi importante e tamén se pode facer política na oposición e vostede non fai política na oposición, vostede plantexa uns temas na oposición pois para tratar de, supoño que quitar algún rendimento político, si así cabe. Pero bueno, tampouco quero entrar en esos detalles. Nesa reunión que vostede dicía, nesa reunión se nos transmiteu que no centro social onde precisamente fan música, onde están pois a maioría dos días, chovía dentro desde facía moitos anos e que incluso as madeiras, mesas e sillas, eso non lo transmitiron. Eso non é que estea inventando nada. É dicir, nos transmitiron que chovía dentro e xa facía moitos anos que chovía dentro. Por lo tanto, nesa reunión tamén coñecemos unha realidade nova. É dicir, este equipo de goberno, cando entrou en modificación de instalacións ou revisións de instalacións, pois se gastaron 100.000 euros, nós non tiñamos coñecemento de que o Centro Social de Barrantes pois que tuvera humedades e que chovera incluso dentro das sillas ou encima das sillas, porque eso non o transmitiron na reunión que estábamos aquí, eso é unha realidade, e bueno, este equipo de goberno evidentemente pois puxo en marcha para tratar de solucionar todos estos temas que eles nos transmitiron de mantemento que pois hasta ese momento pois nos estaban levando a cabo como eles mesmos nos transmitiron, non é algo que estea inventando eu, señora Peña. Vale, dito todo isto, aparte de felicitar, bueno, pues a esa entidade en concreto, pero tamén a todas as entidades do Concello de Ribadumia, hai unha realidade, señora Peña, que é un feito, é dicir, este equipo de goberno en materia cultural e deportiva, cando vostede gastaba 49.000 euros, nós estamos gastando 85.000 euros, é dicir, si pode haber unha necesidade agora, ou polo menos que se acentuou este ano, de pasar a 190 nenos, creo que é a cifra que, pero a media, se facemos un balance, pois está en 130 nenos. Entonces,
independientemente de que este equipo de goberno pois ten que estar comprometido e ten que buscar unha solución, porque, bueno, pois 190 nenos, pois son 190 nenos e hai que dar, pois, buscar un espacio para poder facer a súa función e para que poidan traballar cómodamente, etcétera, etcétera. Tamén é certo, señora Peña, que ao mellor é un pico de nenos que ao mellor eso non se produce para o próximo ano. Eso non quere dicir que nós teñamos que tratar de buscar solucións, porque se eses picos siguen permanecen, pois evidentemente pois o Concello de Ribadumia se ten que poñer canto antes buscar unha solución, digamos, a ese problema, o mismo que calquera entidade cultural e deportiva deste Concello, non solamente esta en concreto, senón calquera. É dicir, eu ao mellor, ou este equipo de goberno ao mellor vota de menos, quizáis nesta moción, que non se refira, digamos, ás necesidades que poidan ter pois todas as entidades culturales e deportivas. A AMPA mismo nos solicitou un local, e bueno, pois leva anos e anos sin ter un local para facer o seu traballo, e bueno, pois haberá que tamén ao mellor buscar unha solución pois para que teñan o seu lugar de traballo e as súas reunións, etcétera, etcétera. Por lo tanto, ao mellor nese aspecto quedase un pouco corta. Vamos a ver, nos entendemos que esta moción de alguma maneira non podemos estar de acordo na súa redacción. Nos podemos estar de acordo en que hai unhas necesidades, que hai que cubrir esas necesidades, unhas necesidades que poden ser económicas e unhas necesidades que poden ser pois de espacio para poder pero tal e como está plantexada pois esta moción, evidentemente este equipo de goberno teñe que propoñer o cambio de redacción deses dous puntos que vostede está dicindo, porque senón evidentemente tal e como está descrito, pois evidentemente pois entendemos que non é o máis lóxico nin de alguma maneira describe para nada a realidade. Entonces, o que si lle quero dicir, señora Peña, é que este equipo de goberno si ten que facer un convenio, fai un convenio, eu creo que ese convenio que os hai que negociar, que os hai que traballar, eso non é dun momento para outro e tomar unha decisión e subo X, se non, pois te diga unha cifra que hai que subir e nós lle dicimos se iso é correcto ou non é correcto. Pero, é dicir, o que non se pode falar é con alegría, porque, bueno, pois me reunín un día cunha asociación, neste caso a Asociación Pro Música, e sacamos un escrito, pero sin coñecer, digamos, a minucia, sin coñecer os aspectos máis importantes non solamente deso, senón incluso de outras asociacións. Por lo tanto, eu creo que cando se fai unha proposta desta, e aparte ten que ser unha proposta pois a medio plazo, porque non, se hai que facer unhas instalacións, se hai que ampliar instalacións, eso non se fai nun día para outro, vostede sabe que non se fai dun día para outro, porque eso hai que buscar financiación, primeiro hai que ao mellor chegar a un convenio, facer un convenio cos propietarios, digamos, pois desa entidade, e por lo tanto eso leva tempo. En todo caso, ese pico de nenos e nenas que están anotados pois se produceu este ano, é dicir, a media dos anos anteriores pois estamos falando en torno a 120, 130 nenos. Evidentemente este ano pois hubo un despunte importante, perdón? Incluídos empadroados e non empadroados. Xa solamente digamos o número para que todos entendamos. Por lo tanto, hai que saber primeiro si este pico de nenos e nenas que están ahora mismo pois facendo música en Ribadumia de alguma maneira promocionando a cultura pois deste concello, pois saber si eso vai a seguir así nesa línea, pois para tratar de mellorar, digamos, os distintos aspectos que haxa. Entonces, si é certo que nós temos que ser sensibles, pero xa non solamente con esta entidade, senón con calquera entidade do Concello de Ribadumia, por lo tanto, eu despois de todo o exposto, o que si teño que dicir é que si vostede acepta, creo que ao principio antes de empezar o pleno, creo que se vos pasou un documento cos puntos, até no Dolores, un punto, a modificación deses dous puntos, que entendemos que é o máis sensato, de que donde vostede di que o Concello de Ribadumia incrementa a axuda municipal á Escola de Música de Ribadumia de maneira que axude a costear o incremento dos gastos de funcionamento nos que incorren, pois nos queremos dicir que o Concello de Ribadumia incrementa a axuda municipal á Escola de Música segundo os acordos resultantes da negociación do actual convenio coa Asociación Pro Escola de Música. Eu creo que esas cousas que se hai que sentar, pero hai que sentarse con moita tranquilidade, eso non se fai dun día para outro, señora Peña, porque vostede estou ano e medio, botou ano e medio na negociación e non conseguiu nada, pero que si non me confundo, Pilar, e corríxeme, no convenio, no anterior convenio, creo que eso era revisable cada 3 anos ou cada 4 anos. O de 2005 era cada ano. Cada ano, e nunca se revisou ese convenio, e vostede estuvo gobernando 14 anos, por lo tanto,
que nos levemos gobernando 3 anos, que se produzca un pico de alumnos nun ano concreto e que vostede diga que hai que cambiar todo da noite para a mañán, pois evidentemente eu creo que hai que ser un pouco responsables e sobre todo en política, porque estamos xogando cos impostos de todos os veciños, estamos xogando cos recursos económicos tamén do Concello. Entonces, eu creo que por unha parte hai que analizar isto coa asociación, hai que ver como vai a quedar redactado finalmente ese convenio, a entidade cultural ten que estar de acordo, porque é unha negociación e habrá que matizar, digamos, estes puntos todos. E despois o segundo punto no que vostede dice que o Concello de Ribadumia amplía as instalacións da Escola de Música de Ribadumia de maneira que os alumnos e profesores poden desenrolar as súas actividades formativas en condicións óptimas. Evidentemente necesitan espacio para formular, para que estén en condicións óptimas para poder impartir, pero eu creo que eso que o hai que sustituir, porque se inicia a negociación coa Asociación de Veciños de Barrantes para proceder á ampliación das instalacións da Escola de Música de Ribadumia si é preciso. Entón, eu creo que tampouco é tan grave a situación como vostede está planteando, porque vostede reuniuse un día coa asociación e dixo, bueno, aquí hai algo político e vamos a transmitilo. Eu creo que esta non é a maneira máis adecuada, porque eu creo que durante, como dixen antes, durante o seu mandato, durante 14 anos, evidentemente non fixo absolutamente nada, e no último ano e medio vostede estuvo negociando un convenio que non chegou a concretar, e aparte, ese convenio que vostede estaba negociando non lle transmitiu a este equipo de goberno para que pudera seguir negociando. Nós nos enteramos precisamente en outubro do ano pasado. Por lo tanto, eu creo que se vostedes aceptan, pois digamos, esta proposta ou esta modificación de puntos, pois evidentemente, pois podemos votar a favor, e senón, evidentemente, pois non compartimos a redacción dos puntos estes que vostede está solicitando ou destes acordos, porque, bueno, pois porque non entendemos que non ten coherencia. Por unha parte, eu creo que hai que negociar coa entidade cultural, coa Asociación Pro Música, e por outra parte hai que negociar coa Asociación de Veciños, porque estamos falando dun plantexamento a varios anos vistas, non solamente de hoxe para mañán. É dicir, se trata de facer unha inversión importante, e aparte hai que saber se ese é o sitio máis adecuado, se non é o sitio máis adecuado, etc. Eso, bueno, pues hai que falalo e hai que poñelo encima da mesa. E para rematar, vostede dicía que ao principio da súa exposición que este equipo de goberno, vamos a ver, decía que das demandas da asociación, eu creo que xa lle comentei, no número de matrículas tamén xa lle comentei, bueno, non sei, Salome Peña, bueno, no ano 2014 xa lle comentei, bueno, eu creo que non hai que aportar moito máis a este punto, señor Salomé. Eu creo que isto está claro, vostedes se aceptan esos cambios que este equipo de goberno está propoñendo, pois evidentemente vamos a apoialo, e se non, pois evidentemente pois non podemos apoiar esta moción que vostede está presentando. Bueno, vamos, se podo intervir. Sí. A ver, aquí, bueno, do que se falou, claro, o Partido Popular son irresponsables, o Partido Popular son ineptos, o que vostede lle queira chamar, porque a falta de respeto é constante, porque nun ano non negociaron coa Escola de Música. Vostedes levan desde o ano 2015, estamos no ano 2018. Levamos, nos coñecíamos, perdona que interrumpe, señora Peña, perdona, claro, que yo teño que dicir públicamente, nos coñecemos, que sabíamos que vostede empezou a negociar no ano 2014 hasta que vostede terminou o seu mandato, e coñecémolo en outubro de 2017, que nós non sabíamos para nada desa posición, nin dese convenio, nin desa negociación, e vostede non deixou reflexada ou non nos indicou a este equipo de goberno que esa negociación existía. Por lo tanto, é unha falta de responsabilidade pola súa parte, iso teno que aceptar, é dicir, non hai moitas máis historias. Mira, eu lle pediría que cada vez que eu interveña que non me interrumpira. Eu creo que a vostede non o interrumpo, e que cada palabra que eu digo, cada frase que eu digo, vostede vai encima. Entonces, por favor, déxeme terminar a intervención e despois corríxeme o que queira. Pode falar o que queira, porque non ten problema ningún. Eu creo que o fai sempre. Poucos, mira, Salomé Peña, poucos concellos gobernados polo Partido Popular lle dan tanto a palabra
a un grupo da oposición. E iso mo están transmitindo moitos veciños e moitos políticos da comarca do Salnés. Vostede ten un privilexio neste concello que non respetamos, e se o queremos potenciar tamén o vamos a potenciar, pero vostede ten un privilexio con este equipo de goberno que lle deixamos falar sempre cando vostede quere. Se vostede vai analizando concello por concello na comarca do Salnés e na provincia de Pontevedra gobernado polo Partido Popular coa oposición, pois a verdade é que ao mellor non podería dicir o que está dicindo. Por lo tanto, eu creo que hai que ser prudentes, eu creo que hai que ser reflexivos, eu creo que este equipo de goberno lle está facilitando moito e lle está disposto, xa o fixemos sempre e o seguimos facendo para que faga a exposición sin ningún tipo de problema, pero non solamente neste caso, non en todos os casos, pero me gusta que quede claro que somos o equipo de goberno que máis diálogo facilita a oposición. Por lo tanto, eu creo que isto tamén é moi importante. Bueno, discrepo totalmente. Pero que discrepo vostede non me preocupa. Preocúpame que o sepan os veciños. Bueno, está claro que estamos aquí nun pleno. Eu sei que vostede é o alcalde, eu sei que vostede é o que dá os tempos de intervención, pero eu lle pediría unha vez máis que non me interrumpe de xeito constante, porque de todas as intervencións que eu tuve, vostede me está interrumpindo de xeito constante. E discrepo porque na maior parte dos concellos teñen, pero é que vostede falou, eu teño que contestar. Interveñen moitas máis veces, 3 mínimo, cando vostedes non somos a forza mayoritaria, e realmente interveñen dúas veces como moito no mellor dos casos, no mellor dos casos, e cando vostedes sentada, señora Peña. A forza mayoritaria claro, somos nós. É que ten que darse conta disso, que está na oposición. Somos a forza mayoritaria, ojalá os anteriores... O grupo político é o mayoritario. Señora Peña, ojalá os compañeiros que estuveron antes na oposición gozaran de tanta libertad para poder expresarse como vostede está tendo para expoñer as súas ideas ou para defender as súas posicións. Ojalá fora así, que creo, polo que me transmitiron moitas veces, creo que nunca foi desa forma. Por lo tanto, eu creo que fai falta un pouquiño de sensatez pola súa parte. As hemerotecas están aí e se ven as intervencións e os turnos de palabra de xeito constante, que non era ninguna, nin dúas, senón que había máis. Tiña só punto, señora Peña. É que se me está interrompindo de forma constante, quero lle contestar. Tiña só punto, señora Peña, que ao mellor... Bueno, aquí se fala de que o Partido Popular é irresponsable por nun ano non negociar e o grupo de goberno por 3 anos sin levar a cabo pois un equipo magnífico. Nos está claro que me parece pouca seriedade total que se nos presente agora no momento do debate este tipo de propostas, este tipo de modificacións. O normal é que se nos presenta, xa non digo pois na comisión informativa, pois non o tiñan, pero polo menos ao inicio do pleno, para que realmente pois eu como os meus compañeiros pois podamos estudialo e podamos pois modificar. O que está claro é que ten que ser o interese de todo, é que é unha realidade, é que este convenio pois hai que actualizalo. Este convenio pois no seu día se firmou con un número de alumnos, independentemente que era revisable cada ano, pois como ambas partes estaban de acordo, pois non hubo necesidade, hasta chegado, pois non sei se foi o ano 2014, se foi o ano 2015, cando se reúnen pois co grupo de goberno naquel momento para un pouco actualizar ese propio convenio. Empezamos a traballar, facemos un borrador e, bueno, pois quedaron aí un pouco no 2015 paralizadas as negociacións, cousa que, bueno, pois a min se me transmite que este tipo de cuestións xa se lle transmiteu ao grupo de goberno desde fai tempo e que o grupo de goberno pois non se lle contestou por ninguna parte. Pero nós aquí, como vimos, en plan non facer política para nada, senón que se nos transmite desde unha entidade do propio Concello, neste caso unha asociación pro Escola de Música, unha serie de demandas, unha serie de deficiencias que teñen e que nós as vemos ademais razonables e que ademais reales, e polo cal que nos pedimos, e no momento en que sepamos que outra entidade ten outro tipo de necesidades, pois tamén a apoiaremos e tamén ya transmitiremos neste caso ao grupo de goberno. Hoxe pois lle tocou a Asociación pro Escola de Música e ao mellor pois noutra ocasión lle corresponderán a outras. Nos está claro que aquí o que nos pedimos é que se amplíe a cuantía económica, pero está claro que quen ten que negociar
neste caso, que son os que gobernan, e o grupo de goberno coa Asociación para a Escola de Música. Nós non estamos falando aquí de ninguna cantidad. Entonces, o primer punto está claro que se incremente, pero ten que ser consensuado coa propia Escola de Música. Iso é que xa cae de caixón. Está claro que vos tendes que sentar, como xa vos lo transmitiron fai tempo, vos sentaredes e chegaredes a un acordo entre, neste caso, a Asociación para a Escola de Música e o propio Concello, cal é a cuantía a máis razonable, a que le solicitan, a que sería razonable e a que o Concello pode chegar. En ningún caso o Partido Popular está propoñendo ninguna cuantía ni nada, senón que se negocie. Eso é evidente. E despois, nós dicimos que se amplíen as instalacións. Tanto pode ser no propio local, que sería no propio local, sempre con negociacións da Asociación para a Escola de Música e da Asociación de Veciños, como se pode ser noutro local que eles estimen oportuno e que neste caso o grupo de goberno tamén. Nos estamos falando de dúas necesidades, pero está claro que neste caso o grupo de goberno o que ten que negociar coa Asociación para a Escola de Música, iso é que xa é evidente. Entonces, eu, por aclarar máis, se queredes, mencionar que se negocie coa Asociación para a Escola de Música, é que non teño ningún tipo de problema, porque eu parto da base de que aquí eu non estou falando que cuantía económica, senón que vos teredes que sentar. Hai, en principio, unha aprobación pola vosa parte na cal se inicien os trámites para poder negociar coa Asociación para a Escola de Música, se chea un acordo entre eles, só de seu grupo de goberno. Eu aquí non falo de ninguna cuantía, eso xa cae de ampliación, pois se estimará con eles xunto coa Asociación de Veciños se ese é o local máis axeitado ou se ten que habilitar outro local para poder albergar esa escola de música. Entonces, eu realmente con este tipo de cuestións pois estamos de acordo, porque aquí do que se trata é de estudialo con eles e chegar a un acordo, pero que haixa voluntad neste caso é un acordo pois unánime e sobre todo un apoio por parte do grupo de goberno de leválo a cabo. Ahora, no da ampliación das instalacións nós non nos estamos teñendo donde son exactamente. Eso é cuestión de consensualo con eles e mirar a mellor opción pois que ten neste caso ou a oportunidade que ten neste caso o propio grupo de goberno en función, desde logo, e de acordo coa propia Asociación para a Escola de Música, que é do que realmente se trata. Non teríamos ningún tipo de problemas en añadir eso, porque o sensato sería eso. Non sei que estamos falando de que se amplíe, pero sempre en consenso, en convenio coa propia Asociación da Pro de Escola de Música, porque les foi o que realmente transmitiron e a vos tamén, que negociar e chegar a un acordo para ampliar no que estamos de acordo, que hai que ampliar porque se ampliou o número de alumnos. Eso é evidente. Nos aquí, desde logo, non propuxemos ningún tipo de cuantía económica, todo o contrario, é que hai que sentarse, como eles xa o fixeron, pero a día de hoxe non tuveron resposta por parte do grupo de goberno. Bueno, de alguma maneira entendemos que está desafectando estas modificacións que nos vos estamos plantexando, entonces, non? Vale, perfecto. Estamos falando de que unha vez terminado, eu quero rematar este punto, se non se trouxe no anterior pleno, señora Peña, porque o anterior pleno xa viñan puntos importantes, e polo tanto, independentemente de que se aprobaron os presupostos, non tiña que estar condicionado esta moción aos presupostos baixo ningún concepto. E aparte, vostede o acaba de recoñecer agora, e aparte, no anterior pleno lle transmitimos a vostede que sería traído neste próximo pleno, no que, bueno, pues que estamos a celebrar no día de hoxe. Polo tanto, eu creo que vostede non pode ter ningunha queixa de que teñamos escrito sin contestar, e se queda algún recórdenolo, porque eu creo que a todos os escritos e a todas as mocións que vostedes presentaron, pois nos lle demos trámite, que nos agachamos no queixón, como en moitas ocasións se pode facer. Eso por unha parte. E despois eu quero deixar claro que vostede ao mellor deixou aquí algunhas dudas, quero deixar claro que vostede negociou un convenio que nunca chegou a concretar, e eso sí é responsabilidade de vostede, e a parte é responsabilidade que nunca nos transmiteu a este equipo de goberno. Por lo tanto, eso ao final, señora Peña, pois é unha irresponsabilidade pola súa parte, algo que o que temos que decir. E despois, bueno, eso, que dende o 2017, que foi cando nós tuvemos constancia, señora Peña, porque antes nós non tiñamos constancia absolutamente de nada desto, neste octubre de 2017 foi cando se nos
nos fixeron, digamos, esas peticións de mantenimento que estaban sin facer na Asociación de Veciños de Barrantes, e, por lo tanto, tamén lle demos forma a esa, digamos, a esa situación de mantenimento. E, por lo tanto, nós temos que ter voluntad con esta asociación e con todas as asociacións culturales e deportivas do Concello. Despois destos comentarios, pasamos a votar o punto. Votos a favor desta modificación, introducindo, bueno, pues estos cambios que nos acabamos de aportar ahora. No, pero sería la moción del BP con estas modificacións, o acordo, digamos, estes acordos que nos planteamos. Bueno, pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é dar conta do escrito presentado polo Partido Popular sobre o slalom o slalom en Ribadumia. Hubo unha intervención por parte de Salomé Peña ao principio que, primeiro quero dicir que Salomé Peña presentou un escrito aquí o 13 de 6 de 2018 na que nos solicitaba que se lles informara os motivos polos cales o Concello prescindiu do Clube Náutico Muiño de Ribadumia na organización da proba. Que foi unha aportación que quixo facer, cando estábamos nun dos puntos das entidades, do reparto, digamos, de subvencións das entidades culturales e deportivas. Quero dicir, Salomé Peña, que este escrito está, non é certo, e aquí faltase a verdade, porque o Concello de Ribadumia nunca prescindiu do Náutico Muiño para facer esa proba. E iso ten que quedar claro, e vostede, antes de presentar un escrito desas, ten que ser responsable e saber o porqué. A nós nunca nos preguntou se nós habíamos prescindido ou non habíamos prescindido. Vostede fixe unha interpretación que nós entendemos que non é correcta, e, polo tanto, cando se falta a verdade, iso é peligroso en política. E, sobre todo, cando con estos datos se intenta engañar aos veciños de Ribadumia. Vostede, cando nos empezamos a gobernar alá polo ano 2015, vostedes trataron de dicirnos que este equipo de goberno que iba a prescindir do slalom. Este equipo de goberno nunca prescindiu de ninguna proba deportiva, non prescindiu do slalom, nunca prescindiu do slalom, pero tenlle que quedar claro, independentemente de que nos quixeron colgar, digamos, o título de que non se iba a facer a proba do slalom porque nós non queríamos. E todo foi mentira. Sempre se fixo o slalom, o Concello de Ribadumia sempre aportou para levar a cabo a proba do slalom, e este ano tamén levamos a cabo a proba do slalom. Outra cousa é que o Náutico Muiño participara ou non participara. E outra cousa ben distinto, señora Peña, é que unha proba que hubo fora deste Concello, pois tamén se celebrara en Ourense, e que o Náutico Muiño decidira non presentarse aquí en Ribadumia, que se decidiran presentar en Ourense. Pero ti nunca poderás dicir que este equipo de goberno prescindiu da proba do slalom, nin ti nin nadie. Por lo tanto, esta redacción deste documento é mentira, e iso ten que quedar claro. Bien, e despois nos pide que lle informemos tamén os gastos que supuxo a organización ao Concello de Ribadumia. Isto supuxo 1.245 euros. É dicir, é o que costa facer o slalom de Ribadumia, e, polo tanto, foi o ano pasado, foi este ano, se seguirá facendo esta proba o slalom se a entidade, o Náutico Muiño, así o quere, pero nunca será culpa do goberno de Ribadumia se se prescinde ou non se prescinde desta proba. Serán as entidades deportivas as que decidan se iso é así ou non é así. Por lo tanto, este equipo de goberno sempre estuvo a favor do deporte do Concello de Ribadumia, apoiou ao Náutico Muiño de Ribadumia sempre, de feito se fixo a gala de piragüismo no Concello de Ribadumia, se fixo aí unha inversión porque entendíamos que é un deporte importante para este Concello, e por lo tanto este equipo de goberno ten que apoiar ese tipo de iniciativas, e se levaron a cabo sin ningún tipo de problema. E fomos felicitados pola Federación Galega de Piragüismo. Elevamos mocións e presentamos mocións precisamente para que os nosos piragüistas, cando viaxan ao exterior, pois os patrocinios por parte das distintas administracións sexan os que teñen que ser, e que non solamente os nenos de Ribadumia teñan que pagar para poder competir en outros sitios fora de España. Por lo tanto, nós estamos sempre a favor do deporte, neste caso estamos a favor sempre do piragüismo, e a proba deportiva ao slalom nunca se deixou de facer, e vostede non sei se recorda que fai
2 anos trataron de dicirnos que non se iba a facer a proba deportiva do slalom. Ao final se fixo no ano 2016, se fixo no ano 2015, se fixo no ano 2017 e no ano 2018 pois tamén se fixo. E se fará no ano 2019 se a entidade o Náutico Muiño o quere. Outra cousa ben distinta, señora Peña, é que coincidirán dúas probas deportivas xuntas. Eso é distinto. Vale, por lo tanto, non se pode faltar a verdade, nin se pode engañar os veciños de Ribadumia. Ese é como o titular que saleu nestes medios, bueno, nos vosos medios de unha papelera que apareceu nun concello e salía novas xeracións de Ribadumia como se fora en Ribadumia. É dicir, hai que dar a información aos veciños sin ningún tipo de problema. É dicir, esas papeleras que vostedes colgaron nas redes sociais, pois iso pertenece ao Concello de Cambados. Por lo tanto, hai que ser responsable en política, non engañar aos veciños. E vostede ten que reconocer que isto é así. É dicir, ou como cando vostedes nos dixeron que retiráramos as pancartas ou fixéramos unha limpieza nas marquesinas do Concello de Ribadumia e resulta que nos empezamos a gobernar no ano 2015 estaban pendientes do ano 2011 e do ano 2013. Eso foi unha realidade, señora Peña. É dicir, non se poden dicir mentiras ou non se pode colgar para que entendan os veciños de Ribadumia que as papeleras están sin limpiar e resulta que as papeleras pertenecen a outro concello. Iso é a realidade. E aquí tamén vostede trata de dicir que prescindiu. Nunca prescindimos do Náutico Muiño para facer estas probas deportivas. De feito, señora Peña, estamos pendientes de legalizar a cafetería do Náutico Muiño que vostede deixou pendiente de legalizar. E vámonos a poñer en marcha con eso. E nós vamos a poñer en marcha, ou tratamos de poñer en marcha, e pedimos subvencións precisamente para eso, por valor de 26.000 euros, por valor de 30.000 euros, e por valor de 59.000 euros, como se presentou este ano, que foron denegadas pola Xunta de Galicia. Pero vamos a facer esa inversión para que poidan ter unha cafetería ao Náutico Muiño para que poida ser competitiva económicamente. Esa é a realidade, esa é a nosa responsabilidade. Por lo tanto, eu non sei a onde vostede quere chegar con este tipo de mentiras ou con este tipo de engaños aos veciños e ás veciñas. Esta é a realidade. O equipo de goberno está comprometido co deporte en xeral, está comprometido co Náutico Muiño, e se o Náutico Muiño deciden eles non presentarse, pois sentímolo moito, non se quere presentar, pero non será porque este equipo de goberno nunca fixera facer a proba ou levar a cabo esta proba deportiva. Por lo tanto, eu creo que queda suficientemente claro, creo que queda, estou dar conta, eu estou dando conta deste punto, señora Peña, estou dando conta deste punto, e esta é a verdade. E cando se presentan escritos hai que ser rigurosos, porque poden dar lugar a malas interpretacións. O que pasa co papel aguanta todo, e isto hai que dicir aos veciños. E as redes sociales, cando non se dice a verdade, confundimos aos veciños. Entón, hai que ser medianamente responsable, señora Peña. E na oposición tamén se fai política. Pero dunha maneira responsable e seria. Eu creo que con este punto pasamos ao punto, bueno, pouco máis que dicir aí, pasamos ao punto número 10 da orde do día, que son rogos e preguntas. Comezo. O papel non nos soporta todo. O que é evidente é que a proba de slalom, rogaría, que ademais que constar en acta, a proba de slalom se fixo sin contar co Club Náutico o Muiño, porque así non lo traspaso. Se acordou poñer coa Federación unha fecha sin consensualo coa propia club. Eso é evidente, está aí, e non lo poden corroborar. Eu teño que dicir que conste en acta que vostede está dicindo unha auténtica barbaridade e mentira aos veciños de Ribadumia. Que non se eliminou ninguna proba deportiva. Quero que se exprese desa forma. Unha auténtica barbaridade e unha auténtica mentira aos veciños de Ribadumia neste pleno. Mentira tamén é que o alcalde acaba de dicir que non se eliminou ninguna proba deportiva. A primeira proba deportiva en eliminar foi a Vete Tinto. Entonces, que diga tan alegremente que o grupo de goberno non eliminou ninguna proba deportiva, pois realmente non podo. Bueno, pois solamente vou interrumpir. Na Vete Tinto os presupuestos que nos presentaron este equipo de goberno eran por un valor de 45-48.000 euros. Este equipo de goberno non estaba disposto a eso. Este equipo de goberno puxo en marcha unha actividade que foi a creación da escola BTT para os nenos deste concello. A verdade é que está sendo un éxito. Hubo unha participación importante nun evento deportivo que se fixo ahora recentemente, e a verdade é que estamos moi contentos porque estamos apoiando a base na que viñeron aproximadamente unhas 1.500 personas aquí a Ribadumia, e eso eu creo que sería importante que vostede o supera. Por lo tanto, este equipo de goberno
sigue estando coa BTT, o que pasa é que de outra forma ou outra maneira de organizalo. O que sí está claro é que nós non vamos a facer o que vostede quere, vamos a facer o que os veciños demandan, que esa é a diferencia, é o que vostede ten que entender. De todas as maneiras, se vostede quere facer rogos e preguntas, fai rogos e preguntas, e se non, pois damos por terminado o pleno. Vale, pois rogaría que se fixera unha limpieza de todos os elementos patrimoniais do Concello, lavaderos, fontes e muiños, porque, bueno, estamos nesta época estival, son elementos patrimoniais, ademais de visita de moitos, non solamente para disfrute dos turistas, senón disfrute dos propios veciños, e vemos, pois, como nas diferentes parroquias, pois, están invadidos pola maleza, polo cal, pois, rogamos que se proceda por parte do Grupo de Goberno a facer a limpieza destes elementos patrimoniais tan importantes para o noso Concello e para os propios veciños e todos aqueles que nos visitan. Podo contestar esta pregunta ou a este rogo. Esa proposta xa está en marcha, estamos comprometidos tamén co patrimonio deste Concello e polo tanto eu creo que é unha realidade que recentemente pois, se fixeron inversións importantes en distintas fontes lavadoiros públicos deste Concello. Eu creo que unha das últimas actuacións está por un valor de 15.000 euros, se restableceu un río, ou se lle dou vida a un río que vostede deixou tirado cando vostede deixou de gobernar, por un camión de basura, que o levamos a cabo nós, esa restauración. Se puxo en marcha tamén a limpieza e restauración dun río aquí en Ribadume, de distintas fontes, unha tamén aquí en Barrantes e outra tamén aquí en Ribadume. Por lo tanto, eu creo que se está facendo un traballo importante e se iniciou precisamente o traballo de recuperación e de limpieza, e senón, bueno, pues, non solamente se poden ver as que vostede quere ver, senón eu lle podo facilitar onde estamos empezando a limpiar precisamente para manter o patrimonio deste Concello en perfectas condicións, pero que sepa vostede que estamos en marcha e que estamos levando a cabo esta tarea que vostede nos trata Me alegro, pero bueno, fixo un recorrido por todas as parroquias, en todas as parroquias pois estaban igual, pero me alegro de que o grupo de goberno pois se fixeron recorrido por todas as parroquias, non dicía o que estaba dicindo. Lle podo mostrar as fotos, de todas as parroquias e todos. A ver se lle vai pasar con máis papeleras que son de outro concello e resulta que son de Ribadume ou non son de Ribadume. Que realmente non. Siga. Pero me alegro. Despois quería facer unha pregunta, se o Concello ten pensado facer algunha obra de mantenimiento no colexio público, tanto nos preescolares como no colexio público de Barrantes, xa aproveitando a época estival, que cando se levan a cabo pois aquelas obras de mantemento, e queremos saber, a día de hoxe pois estamos no mes de xullo, non se fixe ninguna obra de mantemento, non se está facendo, e se iba a facer algunha obra de mantemento no propio colexio. Sí, contesto. O colexio público pasou os datos das cousas que había que facer, creo que o pasado xoves, que a AMPA e os calas un pouco antes. Como a todos os anos van a facer as obras de mantemento entre xullo e agosto, como a todos os anos, ou os anos anteriores, nin con este no goberno nin con os anteriores se facían en abril, e en xullo e agosto, que cando o colexio está libre. Que eu fixen a pregunta precisamente en época estival, que cando se fan, se vostede me escoitou, por suposto vostede van a facer. Non lle digo en abril, digo na época estival, a día de hoxe non se empezaron, e digo se van ou teñen pensado. Non, xa se empezaron, está vostede confundida tamén, empezaron. Sí, empezaronse, o sea, está vostede confundida. O seu compañeiro acaba de dicirme que lle pasou o xoves, que van a empezar, pero xa se empezaron. Póñanse de acordo. No, vamos a ver. Un pouco antes, a lo Xa se empezaron. Vamos a ver, esas obras nos las presentaron o jueves e xa se están levando a cabo. E moitas das peticións que se fixeron ou que nos presentaron en papel xa están feitas precisamente. E hubo algunha duda en algún caso concreto que temos que falar con educación para saber se o podemos facer ou non o podemos facer. Pero o que, digamos, o traballo xa se empezou a facer, señora Peña, que vostede chega tarde. E despois quere levar triunfos e ten que... Aquí non se trata de triunfos, pero sí é certo o que lle estamos dicindo. É unha pregunta, non lle pode parecer mal a pregunta que lle fago. Eu quero que o faga, claro, vostedes me contesten e punto, nada máis. Pero parece que non lle gustou a pregunta. Que lle quede claro que xa se está levando a cabo, igual que as fontes públicas. Pareceme moi ben. Igual que as fontes públicas, señora Peña. Pareceme moi ben. E despois, outra das preguntas, no mes de
o 23 de novembro do ano 2016 se aprobara unha ordenanza reguladora para a construción de edificacións auxiliares, que cando veu ese punto a pleno pois non se lle fixera consulta a urbanismo, e pregunteino xa en numerosas ocasións se a día de hoxe pois non se me contestou se se fixo a consulta ao urbanismo e que respondeu urbanismo ante esta situación. Era unha ordenanza na cal nos manifestábamos, así nos manifestaba o urbanismo, que este tipo de modificacións non podían regularse con ordenanza, se quedou de facer a consulta ao urbanismo e a día de hoxe, pois, dende o ano 2016, estamos no ano 2018, pois non tuven resposta de ningún tipo. Eu pregunto agora, este tema se hizo la consulta y creo recordar que la contestación está Jesús con... perfecto. Bueno, pois pediría que se nos pues contestara canto antes e despois. Temos tamén solicitado un escrito de fai tempo por o proxecto do colexio e por o proxecto de servicios sociales, e a día de hoxe tampouco nen se me chamou para poder acceder a él, para poder velo, nin fotocopias, nin nada. Vamos a ver, o proxecto do colexio e de servicios sociais. O sea, no proxecto do colexio vostede vai ter acceso a él, igual que todos os veciños do Concello de Ribadumia. Nos estamos esperando precisamente a ter unha reunión coas persoas que están implicadas claramente en educación, para que nos den unha reunión para poder, pues plantexar este tema. No momento en que nos planteemos esa reunión e expoñamos, digamos, o proxecto, se hai que facer algunha modificación técnica por parte deles, pois se fará, e se non, pois evidentemente despois todos os veciños, AMPAs, dirección do colexio, toda a comunidade educativa, pois ten acceso a él precisamente para, se se pode mellorar ese documento, pois tratarlos de mellorar ese documento. Pero eu creo que temos que esperar a que educación pois nos dé unha reunión precisamente para poder despois expoñer o proxecto e que se fagan as aportacións oportunas. Por lo tanto, eu creo que sí, a parte este equipo de goberno ten posta, digamos, unha ilusión neste proxecto, porque é un proxecto que foi criticado por vostede mismo, un proxecto en torno a 1,3 millóns de euros, pero eu creo que se ese proxecto se pode levar a cabo, solucionaríamos os problemas do colexio pois a 25 anos vista, que é un pouco que tratamos de plasmar nese proxecto ou nese documento. E si hai que dicir que, bueno, a verdade é que por parte do Grupo Popular non tuvemos ese apoio que tiñamos que ter cando necesitábamos, pero independentemente desto, señora Peña, non se preocupe que vostede vai a ter acceso a ese documento, o mismo que vai a ter a AMPA ou o mismo que vai a ter a dirección do colexio, e de feito así o fixen saber a estas persoas e incluso a algúns pais tamén que me preguntaron, porque entendemos que eso que ten que ser así. Pero evidentemente eu que creo é que temos que saber se eso por parte de educación, pois eso de alguna maneira pois están de acordo ou se teñen que facer unha aportación técnica, entonces se hai que recoller ou non hai que recoller pois en ese proxecto. Cando teñamos esa reunión, educación nos dé a posibilidade de ter esa reunión, pois evidentemente despois non vai haber ningún tipo de problema. En canto ao proxecto de servicios sociais, señora Peña, eu creo que vostede o mismo que veu aquí para coller os proxectos ou pode vir aquí e non ten ningún problema para coller o proxecto de servicios sociais. Eu creo que en todo caso quedamos sin ningún tipo de problema e vostede ten sin ningún tipo de problema acceso ao proxecto de servicios sociais. Pero xa que fala vostede do proxecto de servicios sociais, hombre, recientemente vostede fixo un anuncio, vostede fixo unha nota de prensa faltando a verdade ou non dicindo a verdade aos veciños de Ribadumia. Vostede, cando saca unha nota de prensa para criticar a un equipo de goberno, vostede ten que saber primeiro como está esa situación, se nos pagamos esa obra, se non pagamos esa obra, se está certificado ou non está certificada. Vostede o que non pode ver é unha grieta, é dicir, facer unha foto para poder criticar a este equipo de goberno. Esa é unha maneira, entendemos nós, moi vaga por parte da oposición. E quero lle dicir que esa foto non refleja para nada a obra, nin refleja para nada a realidade de entrega desa obra. Por lo tanto, eso é algo que todos os veciños teñen que saber. De feito, eu con todos os veciños que iba falando, ou que eles mesmos incluso me transmitían, digo, pero o Partido Popular non ten máis propostas que estas. Pois non.
e os votaban arriba. Por lo tanto, eu sentir dos veciños. Vostede, cando queira quitar unha nota de prensa que ten dereito a criticar, hombre, primeiro infórmese, vexa como está, e despois, oye, pois mira, isto que fixo este equipo de goberno non está ben feito. Entonces vostede saca unha nota de prensa, o que non pode quitar é unha nota de prensa sin ton ni son. Pero bueno, eso é unha opinión de vostede. En todo caso, eu creo que nunca nos negamos a dar o proxecto. Antes de quitar esa nota de prensa, o que tiña que informarse realmente como está esa obra e despois facer a nota de prensa positiva ou negativa. Pero bueno, tampouco esperamos moito máis, o sea que tampouco nos preocupa. O que sí a podemos é invitar, señora Peña, a que invitar ou que veña a acoller o proxecto ou a enseñarlle o proxecto sin ningún tipo de problema. E aparte, se ten algunha dúda, ten o técnico municipal, a Jesús Diegues, á súa disposición para facerlle todas as aclaracións que vostede considera oportuna, igual que calquera veciño. Bueno, vostede dice unha cousa e fai a contraria. Eu viño, presentei un sitio, ademais me prestei, digo, se realmente é un proxecto, non fai falta que me fagades copia, eu viño personalmente o día que vos me digades, que me chamedes, veño aquí e tal. Pero se lle demos todos os proxectos que vostede quiso ver, sin ningún tipo de problema, señora Peña. Está claro que aquí falo de dous proxectos, eses dous proxectos non nos poden ver. Estamos falando de que neste pleno se falan dos proxectos. Ten dereito a verlo sin ningún tipo de problema. Ten dereito a verlo sin ningún tipo de problema. Un se me está negando porque dice que está pendiente de educación, o verá cando vexa o resto dos veciños. E o outro, pois a día de hoxe non se me estamos pendientes precisamente dunha reunión. Vostede fala. O outro proxecto, mañán mismo pode vir por aquí polo Concello, e o técnico municipal está a súa disposición para facerlle todas as aclaracións que considere oportunas. O que non se pode inventar unha nota de prensa para ter un titular. Vostede dice que a usted os veciños transmitenlle e a nós é que nos transmiten outras. Bueno, pues, a nós nos transmiten que ese local recién feito pois ten unhas grietas donde demostran a mala ejecución, donde realmente pois o feísmo que eso conleva con esa obra. Entonces a usted dirá unha cousa e nós transmitimos o que realmente os veciños nos dicen e nos demandan. E vostede contesta que esa obra está sen terminar cando realmente sabemos que esa obra se está utilizando. Señora Peña, no, está vostede confundida, está engañando aos veciños. Vostede o que ten que saber é que esa obra está sin certificar. Esa obra está sin certificar, pero se está utilizando. Eso que le ten que dicir aos veciños. Pero se está utilizando. Bueno, pois, entonces, mentirán os veciños que ali, os veciños nunca se ven, calquera que pasa por ali pode ver como os veciños diariamente pois acceden por esa instalación para o local de servicios sociales e o reparto de alimentos pois se fai desde ese local. Igual que minteu a papelera doutro concello que está en outro concello e puxo nas redes sociais. O que vostede diga. O mismo que a papelera. O mismo que a papelera que pertence a outro concello. O Partido Popular minte, o Partido Popular é irresponsable, o Partido Popular non o fixo e o grupo de goberno pois. Señora Peña, o mismo que a papelera que está en outro concello. Nova más, los correctos, los perfectos, tamén. Claro, evidentemente. Ten desfallos tamén, hai que reconocer, e nós tamén. E está claro que o Partido Popular cando se foi non iba a facelo todo. Algo vos teria que deixar para facer vos. E que entonces para estar aquí aplaudindo e de ben. A verdade é que nos quedaron varias cousas pendientes. Quedounos pendiente de legalizar moitas instalacións. Quedounos pendiente de legalizar moitas instalacións, sí, señora Peña, a verdade é que sí. E iso demostra a xestión que vostede fixo. Preocupante, precisamente. Tuvemos que legalizar o cementerio de Leiro, tuvemos que legalizar o tanatorio, tuvemos que legalizar... O cementerio de Leiro se estaba construindo. Estamos legalizando a festa do viño tinto ou a variedade de folla redonda e vámoslo a conseguir, non? Etcétera. Todo eso estamos legalizando este equipo de goberno. Encantados, o apoio xa o mostramos e ojalá se consiga por o ben de seguro que se vai a conseguir. De todos os veciños. Seguro que se vai a conseguir. Vai falta un pouquiño de tempo, por suposto, porque as cousas levan tempo, pero seguro que se vai a conseguir. O goberno leva tempo, o Partido Popular tiña que ser xa no momento. Se tardaba un ano en facer algo era irresponsable. Esa é a diferente vara de medir que utiliza o grupo de goberno. Depende no lado no que este, pois utiliza. Se non ten ningún argumento máis, le damos por terminado e rematado este pleno. Moitas gracias a todos os veciños.